Bueno, iniciamos a sesión. Boas tardes a todos. Empezamos que a orde do día deste pleno. E o punto número 1 é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores, ordinaria do día 22 de febreiro de 2017 e extraordinarias do día 16 de marzo de 2017 e 7 de abril de 2017. Algún tema, Ángel? Sobre o primeiro punto, a aprobación das actas anteriores. No. E Manuel? No. Ana? Isabel? Sí. Eu, como xa viña dicindo, xa cando formábamos parte do goberno, pareceme que desde que foi o pleno o día 22 de febreiro, recibimos as actas o día 2 de maio. Penso que foi tempo suficiente, que teríamos que tela xa moito antes, porque senón temos que volver a ver o pleno, temos que cotejar outra vez a información, e son 3 plenos. Entonces, a ver se para a próxima vez que non se dilate tanto tempo. Bueno, as actas están para o pleno está colgado nas redes, estamos en tempo legal e reglamentario, e na documentación do pleno xa teña acta. Carlos? Rafa? Pasamos logo a votación. Votos a favor da acta? Votos en contra? Abstencións? Punto número 2 do ditamen: delegación de competencias en materia tributaria na Diputación Provincial da Coruña. Proposta dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais por 2 votos a favor e 7 abstencións. Sendo a parte dispositiva seguinte: primeiro, acordar a delegación na Deputación da Coruña con a adhesión particular expresa do Concello de Ortigueira ás bases para a prestación de servicios tributarios aos concellos da provincia das seguintes competencias tributarias: xestión, inspección e recaudación tributaria voluntaria e executiva do imposto de vehículos de tracción mecánica, recaudación tributaria voluntaria e executiva da tasa pola recollida de residuos sólidos urbanos, recaudación tributaria voluntaria e executiva da tasa pola entrada de vehículos a través das beiras rúas e reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, carga e descarga de mercancías de calquera clase, recaudación tributaria voluntaria e executiva da tasa por outros aproveitamentos especiais con finalidade lucrativa, caixeiros e aparatos de venda automática adosados a fachadas de edificios e as vías públicas. Segundo, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia para os efectos de información pública polo prazo de 30 días hábiles que comezarán a contarse a partir do seguinte ao da devandita publicación. Terceiro, no caso de que se presenten reclamacións e ou alegacións contra o citado acordo, procederase a súa resolución polo Concello Pleno, procedéndose unha vez resoltas a aprobación definitiva do expediente e ao seu traslado á Deputación Provincial da Coruña. Cuarto, que no caso de que non se presenten reclamacións e ou alegacións contra este acordo, considerarase que o mesmo queda aprobado definitivamente, sen necesidade de acordo posterior, procedendo de seguido ao seu traslado á Deputación Provincial da Coruña para continuar o trámite. Ben, Ángel? Como poden ver, a interventora, a tesorera e o noso secretario forman este tema no mesmo sentido. O contrato de servicio de recadación suscrito que é unha forma ilegal e non se pode manter. Isto é desde así desde o ano 85 e dende a entrada en vigor da Lei 7/85 de base de réxime local. E ainda que tal como foi constar o secretario no seu informe, que o decreto legislativo 781/86 na súa disposición transitoria novena permitía que os recadadores contratados continuasen no exercicio das súas funcións, pero, únicamente en tanto as entidades locais non teñan establecido o servizo ou non o teñan establecido ca Diputación como forma de cooperación ao servicio das funcións municipais. E, como saben, a Diputación ten establecido este servizo. De feito, este Concello xa ten delegado as competencias en materia de xestión e recadación de varios tributos, como o IBI, Imposto de Actividades Económicas, plusvalías. Por lo tanto, tampouco é aplicable a disposición transitoria que permitía continuar co contrato de servizos. Ademais, actualmente, e dende fai anos, a lei en materia de contratación tampouco permite prorrogar tácitamente os contratos de servizos. Pero todo isto non é recente, o anterior goberno e o anterior máis xa o sabía, xa que tiña conocimiento. E no plan de xuste elaborado polo anterior goberno para coller as medidas do goberno central para pago a proveedores e que se aprobou na sesión deste Concello pleno no día 30 de marzo de 2012, xa se facía constar, e cito literalmente: los restantes impuestos, tasas e precios públicos están a cargo del Servicio de Recaudación Municipal
pero se ha observado que en los últimos años la eficacia de dicho servicio ha sufrido una disminución considerable, especialmente en la recaudación ejecutiva, lo que ha llevado a que actualmente el Ayuntamiento tiene pendiente de ingreso un importe de 615.277 euros, por lo que es necesario e imprescindible adoptar las medidas oportunas para impulsar dicha recaudación, con el fin de que en breve plazo lo recaudado alcance como mínimo el 90% de la deuda pendiente. Si no alcanzase el referido objetivo, se procederá a realizar los trámites reglamentarios con la excelentísima Diputación Provincial para la delegación de las competencias de gestión, recaudación e inspección de los tributos que a día de hoy no se tiene delegado. Por lo tanto, está claro que estamos incumpliendo y hay que cumplir con lo que dicen los informes. E Manuel? Ana? Isabel? Sí. Faltaría máis nosotros, bueno, aunque fale eu, nosotros, é verdad que temos cada un voz e voto, pero está consensuado todo o que direi que van dicir despois os meus compañeros, está dividido o pleno. Faltaría máis, eu estou de acordo co informe que fai a tesoreira. É verdad que sí que lle hai que dar unha viabilidade e unha efectividade. Pero aquí tamén se estuveron nombrando que se van a delegar na Caixa, na Diputación, os aproveitamentos dos caixeiros. Iso non era competencia de Ricardo, iso era competencia do Concello, que había unha ordenanza, quero recordar, de 200 euros por caixeiro que ocupaba a vía pública. Entonces, bueno, podo dicir xa o meu, nosotros estamos de acordo en que sí que se lle ten que dar a legalidade a ese contrato, pero non vemos por que se engloba, habendo agora unha tesoreira habilitada, habendo un interventor, habendo secretario todo habilitado, por que se tamén se ten que derivar esa competencia tamén á Diputación. O meu voto vai ser a abstención. Carlos? Eu estive mirando o tema estes días, na comisión abstíveme, pero agora eu pediría ao señor alcalde que retirara este punto da orde do día, porque ainda que estou a favor de que se cumpla o que din os informes de Secretaría e Intervención, eu penso que o Concello, moito máis agora que temos ocupada a praza de Tesoureira, pode facerse cargo destes tributos e tamén recuperar outros que ten delegado na Diputación, porque senón non son tampouco experto neste tema, pero a Tesoureira pois vai quedar con moi poucas competencias, e penso que xa que temos unha plantilla, ao meu entender, bastante amplia, pois polo menos sacar o máximo aproveitamento. A Diputación ten unha comisión por realizar ese traballo, e penso que non se vería tan prexudicado como vostedes din no caso de que o Concello se fixera cargo de todo isto e máis nun futuro non moi lonxano do IBI e todos eses impostos que estean delegados na Diputación. Entón, ainda que estou a favor dos informes de intervención e de secretaría, non me queda outra, por coherencia, que votar en contra. De feito, xa falara, creo que hai un ano nun pleno, da necesidade de recuperar incluso o IBI, e recordo que se me contestou que non tiñamos capacidade no caso de que a xente non paga todo iso. Entón, simplemente, pois, pedirlle que o retire da orde do día para modificalo, ou senón non me queda máis remedio que votar en contra. Ben, ao final das intervencións, o que faremos será votar facer unha votación para tomar de deixar sobre a mesa este punto e vemos despois o que pasa. Sí, vamos a ver, yo creo que ustedes confunden las churras con las merinas, y lo que es peor, nos pretenden confundir a nosotros. Los informes de intervención son clarísimos, pero es que aquí nadie se está hablando, refiriendo a los informes de intervención. Aquí el punto del orden del día es delegar unas competencias tributarias a la Diputación. El informe de intervención no lo obliga a hacer una delegación en la Diputación. La cuestión clara y diáfana es que ahora ustedes pretenden eliminar 2 puestos de trabajo que existen en Ortigueira. Y ya bastante estamos faltos de trabajo como para eliminarlos 2.
dado que la plantilla ahora de habilitados nacionales está completa, parece de sentido común que esos tributos sí que los gestiona directamente el Concello, con lo cual nos ahorraríamos pues, de pagar a la Diputación. Entonces, compartiendo, por supuesto, aunque no lo compartiésemos, daba igual, porque el informe de intervención lo que hace es ceñirse a la ley, pero una cosa es esa, y otra cosa, no romperse la cabeza, no querer trabajar, no hacer nada y decir, ala, pues que lo gestione la Diputación y asunto arreglado. Por lo tanto, estamos en contra de delegar esto a una Diputación. Cumplan la ley, solo faltaría, pero gestiónelo directamente. Bien, pasamos logo a votación da retirada deste punto e que quede sobre a mesa e bueno, en todo caso, vemos o resultado de votación. Votos a favor. A ver. Señor secretario, ¿qué vamos a votar? ¿El punto del orden del día o un punto nuevo que es retirado? No, no es un punto. Cuando un concejal solicita la retirada de un asunto, al final de la votación de ese punto hay que hacer una votación de si efectivamente queda sobre la mesa o no. Y el resultado sería por mayoría simple. Se resolvería por mayoría. Entonces vamos a votar retirarlo del orden del día. Correcto. ¿No? Sí. Y señor Girón, cuando quiera hablar, pide la palabra, yo le doy la palabra, sin problema. Vamos a respetar el orden del día. Si por favor, respetamos el orden del día. Solo faltaría por favor, señor Girón, sea usted educado. ¿Votos a favor de retirada? Sabéis, este tema, en el siguiente pleno ordinario volvemos a tratar. En estos 2 meses tenemos que reunirnos por trabajos técnicos, vemos todos los pros y contras de que lo lleve Diputación o lo llevemos nosotros aquí directamente, y lo que se acuerde entre todos, pues de eso se trata. Siguiente punto. El siguiente punto é a ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local por que se modifica o Plan Complementario do POS 2017. Bueno, perdón. Sí. Bueno, proposta determinada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Gerais por 2 votos a favor e 7 abstencións. Sendo a parte dispositiva seguinte. Primeiro, excluir do Plan Complementario do Plan de Obras e Servicios, Plan Único de Concellos POS Plus 2017, o proxecto titulado Senda Peonil, continuación de paseo marítimo despasante ata a zona portuaria. Segundo, incluir en debadito plan complementario as obras tituladas Regeneración de pistas en Célticos, de Arriba, Serra e Freires, e remodelación da Rúa Príncipe segunda fase. Bien, Ángel. Nada, simplemente explicar que como non foi posible incluir o proxecto do paseo marítimo despasante, non reunimos os requisitos establecidos, concretamente por tanto a interventora como a arquitecta técnica, estima que non é un investimento financieramente sostible, con fin de dar cumprimento ao establecido nas bases do plan único que exixe o plan complementario inclúa proxectos por un importe total con un mínimo do 20% foi necesario modificar este proxecto. Incluíse 3 proxectos de distintas cantidades, e que o seu financiamento e, por lo tanto, a súa execución dependerá das baixas que se produzan na adjudicación das obras incluídas no plan principal. Bueno, simplemente, evidentemente, este grupo de goberno tentou a intención de executar o proxecto do paseo marítimo, pero claro, habrá que buscar outras fontes de financiamento e de todas formas redactado o proxecto obtidas as autorizacións pertinentes, trámites que xa se están facendo por os técnicos. Será moito máis fácil incluir en convocatorias de subvencións como, por exemplo, o Fondo de Compensación Ambiental do AMPE. Manuel, Ana. Bueno, eu como vivo en Espasante claramente estou en desacuerdo de que se quite esa obra, ainda que xa sabíamos cando nosotros nos abstuvemos e tuvemos un castigo por absternos, esta obra xa estaba mal con 2 informes en contra e eu vou votar en contra desde logo. Ahora si vou votar en contra, se o presenta o despasante como ten que presentalo, eu vou votar a favor desa obra. Era a obra seguinte, o que pasa é que bueno, a financiación será... traiga como a ten que traer, eu vou votar a favor, como non. Mentres en contra. De acordo, pero a obra seguinte. Isabel? Iso sabémoslo ver, cando vexamos. Vamos a ver, vou poñer en antecedentes, porque teño que rememorar. Aquí gastáronse 3.569,50 para facer un proxecto de senda peatonal en Espasante concedido á empresa Enurcoil, verdad? Sí. Usted cando lle encargou o proxecto, que lle dixo? Que o quería facer ou que non?
porque supoño que os ingenieros lle dirían xa na primeira entrevista se era viable ou se non era viable. Esta factura haberá que pagala, non? Despois houve que aumentar 354 euros de tasas, según o decreto que podemos ver, número 194 do 2017, de fecha 30 do 3. Vale. Este vai levado ao Posplus 2017 do pleno do 22. Aí xa había dous informes negativos de intervención dicindo que non era financieramente sostenible. Aí xa había un informe da arquitecta técnica dicindo que tiña unha viabilidade de uns 5 anos. Entonces, que pretendían? Engañar a Diputación e que non vira eses informes negativos? E ora pretende decir, que pasa? Que como non lle colou a Diputación, ai, equivocámonos, e ora cambiámoslo por outro. Entonces, que quero recordar que nese pleno do 22 de febreiro, por nosotros externos, estamos nesta posición, por facer un voto responsable que non estábamos de acordo con gastar 173.000 euros nunha senda peatonal, que xa sabían que non iba a ser viable. E ademais, outra cousa, para que sean estes planes complementarios que se realicen, usted sabe que ten que conseguir unha baixa nas adxudicacións casi que teñan que ser gratis. O sea, que non nos venda dicindo que vais facer o proxecto da senda peatonal porque neste Postplus do 2017 non vai conseguir ni o complementario un nin o outro, porque non vai conseguir as baixas que necesita para facer eses complementarios. Entonces, se usted fala con el Nurcoin e lle di como ten que facer a senda peatonal pos veciños de Espasante, porque foi o que lles vendeu, ou agora que lles vai dicir na Praza de San Antón, non, miren, é que agora non podo facer. Non, vai lles dicir, non, é que os 3 díscolos que teño botaronme en contra. Tamén é outra posibilidade. Pero entonces, seamos realistas, se usted fala con Inurcoin e lle di, vamos facer a senda peatonal como marca, sin os informes, que cumpla todo, e os outros votamos a favor. Se non, para cambiar un proxecto por outro que é Calle Príncipe, eu vou votar en contra. Vale, e... Carlos. Sí, vamos a ver, señor alcalde. Eu, no pleno anterior, cando falamos tanto da obra de Ortigueira, da Rúa Príncipe, como da obra de Espasante, nas dúas obras manifestei as miñas dúbidas. O tema de Espasante non vou coincidir con Ana, porque Ana quere que se faiga, eu quero que non se faiga, pero non é porque non quera que se faiga en Espasante, senón porque eu quero que o que se faiga quede para sempre. E teño tamén as miñas dúbidas de que esa obra en madeira vai a resistir. Recordo que tamén lle dixera naquel pleno que había que intentar ter un pouco máis de imaginación con Espasante, porque sen dubidar da urxencia de rematar ese paseo marítimo que a mellor podería facerse na mesma liña do tramo que xa está feito, pegadiño a Ribeira, eu casi prefería 30 metros no mesmo sentido que os outros, que teño as miñas dúbidas que vayan resistir máis de 3 ou 4 anos, ou se coincide que no primeiro ano ven deses temporais que a veces veñen, pois a mellor xa nin o primeiro. Entón, a mí non me preocupa, mellor sería non perdelos, por suposto, pero prefiro perder 3.500 euros que non perder 150.000. Entón, eu invito a que miren, para este ano xa non vai ser posible, pero para que miren antes de rematar a legislatura, de facer algo máis útil para Espasante, pensen na idea do aparcadoiro que é tan necesario, e mesmo pensen nunha idea seguramente moito máis ambiciosa, que sería abrir unha rúa entre a que vai dirección Pena Maior e a zona deses novos edificios, porque o desorden que hai en Espasante, diso non lle vou botar a culpa a vostedes, senón a outros que teño por aquí cerca, o desorden que hai en Espasante témolo que reparar
antes de que volva esa posible burbulla, que eu creo que ha de volver, seguramente non con tanta intensidade como a anterior, pero penso que ha de volver. Hai uns días viña na Voz de Galicia que estáse volvendo a mercar vivendas no litoral de Galicia. Algún pensará que iso é un mérito dos gobernos actuais. Eu penso que é debido ao medo que ten a xente maior a ir a certos sitios aos que antes iban, con todos os problemas que hai de terrorismo internacional. Entón, Galicia, tocaremos madeira, pero de momento non somos un destino atractivo para eses actos violentos. Penso que vamos ir gañando nestes vindeiros anos moita poboación, seguramente non permanente, pero si estival. Entón, temos que preparar espasante para o que nos vai vir. A única maneira é planificalo. Entón, está na súa man, de aquí ao remate da legislatura, intentar facer algo ambicioso con espasante. Por iso que a mí non me preocupa relativamente ese erro de 3.500, prefiro un erro de 3.500 que non un de 150 ou 160. Nada máis. Que se debatió este tema, señor alcalde, que ese proyecto llevaba unos informes en contra, que no era financieramente sostenible y que no lo podía presentar. Revise el pleno en cuestión y verá que así se lo dije. Lo mismo que también, y ahora la culpa es de la Diputación. Pues bueno, pues no, es que es así. Y entonces, y ahora nos pide que unos meses después votemos a favor de retirar una inversión en Espasante para hacer la segunda fase de la calle al cementerio. No puede negar que estemos de acuerdo, ¿no? Haga bien el proyecto, que sea financieramente sostenible y claro, que queremos que se haga esa inversión en Espasante, le recuerdo, la gran olvidada. No sé si se acuerda usted de esa expresión, pero mire, quede tranquilo porque usted no lo ha leído, evidentemente, pero yo sí. Y entonces, si lee un párrafo de la convocatoria del POS, le leo textualmente. No obstante, aqueles concellos cuxas débedas con proveedores sexan moi elevadas, como é el caso, poderán indicar que non presentan investimentos no plan complementario, porque no caso de incremento da achega provincial destinaríanna ao pago as súas débedas con proveedores pendentes de pago. Así que, señor alcalde, no se preocupe usted si esta iniciativa suya. Y, una vez más, mintiendo, porque usted dijo que estos temas los iba a consensuar con el Pleno, con la corporación, y no lo hizo. Lo pretende incluir en un plan complementario que, como ya decía antes la concejala Isabel, que no tiene visos. Mire, le recuerdo que el año pasado, en el post 2016, incluyó en el plan complementario recollida de augas pluviales na pistas do Barral por 30.000 euros. Está contratado, señor alcalde? No, mutis por el foro. Igual no lo sabe. Igual no contesta porque no es porque esté distraído. Igual no lo sabe, pero mire, es que no está contratado y era de 30.000 euros. Entonces, usted nos presenta aquí ahora un plan de cerca de 300.000 euros. Un plan complementario de cerca de 200.000 euros, que usted bien sabe que no tiene viabilidad ninguna. Entonces, primero engañó a los vecinos de Espasante. Ahora pretende engañar a los vecinos de la segunda fase de la calle que va al cementerio. Mire, ni uno ni otro los van a ejecutar con este plan. ¿Queremos que se ejecute la senda peatonal de Espasante? Sí. Bien hecha, sí. La calle al cementerio, ya le dijimos en el anterior pleno que no estamos de acuerdo en esa inversión, que se pretende gastar 300.000 euros en cambiar esa calle por un granito. Eso es lo que pretenden hacer. Y ahora que veo, y me viene a cuento, y luego nos vienen diciendo que no tienen dinero para hacer el colegio de GB. Y pretenden gastarse 300.000 euros en esa calle. Con 300.000 euros, más lo que, luego nos explicará la señora concejala, lo que ha conseguido en la consellería, ya estaba hecho el colegio. Miren qué fácil. Pues no, quieren cambiar un granito y pues no estamos de acuerdo. ¿Alguna cosa más? Podo, unha cousa que me esqueci. Si finalmente sale aprobado o de facer esta mellora na Rúa do Príncipe, si gustaríame que se estudiase a posibilidade, falo desde o descoñecemento técnico, como sempre, de reducir a pendente da costa do cementerio. Non sei se a mellor se podería, suxeitando os dous laterais... No llega hasta aí, Carlos.
Señor Girón, por favor. Bueno, pois non sei se Estamos chega... para hablar de temas. Non sei se Señor chega Girón, hasta aí. mantenga el orden. Non sei se chega hasta aí. Puedo Señor hacer Girón, una mantenga el aclaración? orden. Pero déxame acabar, Rafa. Por favor. Despois aclárame o que necesitas. Non sei se chega hasta aí, pero de todas maneiras, o que se faiga, que se pense na posibilidade, para que despois non haxa que desfacer, de reducir esa pendente, porque é unha pendente de un 20 a 5, cando eu andaba na bici a dedicarme a medir pendentes. E ao mellor un pouquiño que se baixe podría ser un servicio importante, sobre todo no inverno, cando está esa pendente pois esvaradiza. Entón, Por parte do Partido Popular tenéis un portavoz. Tenéis un portavoz que en este caso non sei definir un portavoz. Entonces, Non pode falar. no. Tenéis un portavoz e un portavoz que ten outro. Bravo. ¿Puedo hablar yo? No, xa pasou o seu turno de palabra. Pero es para aclarar una cuestión Rafa, técnica que han preguntado. y Señor yo se lo Girón, respondo. primeira chamada a orden. Primeira chamada. A terceira, aí vai desalojar a sala. Nada, que contamos antes, que a intención non se exe Claro, que te lo explico después, vale. Señor Girón, segunda chamada a orden. de financiamento Continúa. o máis fácil sería, bueno, incluir en convocatorias de subvencións ou que dixen antes, todo compensación ambiental, pero que non renunciamos ao proxecto de ninguna maneira, vamos. Está claro que non se renuncia ao proxecto. E non é un erro encargar ese proxecto para nada. Ese proxecto fixo unha empresa en Urcoin, Enrique Urcola, que traballou para esta casa moitas veces, e que as consultas e asesoramiento a Costas, a Rafael Emil e a Carlos Gil. Eles definiron, xunto con ele, unha solución técnica. Esa solución técnica foi a que se adoptou no proxecto. Ese paseo vai pegado ao que é a costa, o litoral, e vai sobrelevado. É dicir, que a agua pasa por debaixo, tal como recolle o proxecto. Que este tipo de proxecto non entre neste plan, porque piden que sea financieramente sostible, e por parte de intervención e dos departamentos técnicos sosteñen que o mellor que é unha obra que se pode deteriorar en 5 anos, que é do que se trata, por eso é financieramente sostible, saber? O mellor pode haber algún tipo de reparación, pois, bueno, decídese que é mellor non meter neste plan único de Diputación e buscar outra vía de financiación para facer a obra. Pero non se descarta que se vai a facer. Agora vais a facer, pero temos que buscar diñeiro por outro sitio donde non exijan este tipo de obra. Por exemplo, a desembocadura do Río Dola fíxose co Fondo de Compensación Ambiental no goberno anterior. Ben feita, unha obra necesaria. Houbo que intervir en ela varias veces, pois xa non se podría facer se fora con cargo a este plan. E nosotros plantearémola, pois tamén seguramente con Fondo de Compensación Ambiental, e mirarase de facer o mellor posible, consensuado con todo o mundo. Pero vostedes saben que nosotros prometemos esa obra na campaña electoral e que queremos continuar con esa obra. Se a pudiéramos facer definitiva e ben, ideal, pero é un sitio que require os seus cuidados e as súas medidas. Non se tiraron os cartos do proxecto, o proxecto está aí, e cando se pode facer, pois xa se fai. O tema do plan complementario, para explicar un pouco de que vai esta situación, este tipo de obras que están metidas no plan complementario son feitas con baixas, que como ben explicaxe antes, Isabel, con baixas das obras. Nosotros podemos facelas. Nosotros ahora mismo, este gobierno, os que estamos agora e os que estábamos antes todos xuntos, pois levamos unhas baixas de 187.572 euros desde que entramos en este concello, señor Girón. Eu vou dicir as súas. Mire, perdone, é que como se estaba dirixindo a min, podemos No, perdone, entre eu e usted, porque é que despois agora vai meter ao señor Girón, xa somos tres. Non se vai meter a nadie, xa terminou a intervención. Estou concluindo. Vale. Mire, as baixas do seu goberno, voulles dicir eu agora mismo. Mire, mellora de pavimentación, señalización, vías públicas en Santa Marta, Espasante e Cuiña, 1% de baixo, 1.000 euros. Regeneración de pistas en San Claudio, 876, reparación de edificios e servicios municipais, 1.600, mellora do Camiño de San Pedro outro, 213, acondicionamento da Praza de San Roque e outros espacios, 1.000 euros, as súas 0 euros, regeneración de pistas, esas son as baixas súas. As baixas non súas, do seu goberno, do vosso goberno, non tiñades apenas baixas nas obras.
Gustaríame saber se nosotros en 2 anos temos 187.572 euros aforrados de baixas en obras, esta mesma cantidad nas vosas obras, nas obras do PP, donde se metía. Porque se nosotros conseguimos estas baixas, o Partido Popular no seu goberno tamén as tiña que conseguir, como non había estas baixas. Para onde foron estas baixas? Nosotros metémolas, se podemos, no plan complementario. Podemos facer a calle do Príncipe ou podemos facer outra obra porque temos aquí os cartos. E como temos os cartos, pois así vamos a facer. Vais a facer a pista do Barral, vais a facer as pistas que se necesite. A calle Príncipe, volvemos outra vez ao mismo. Son os veciños do barrio do Ponto, teñen as súas necesidades, é parte, é o casco histórico do Concello de Ortigueira, é a vía, é o camiño hacia o cementerio. Queremos ter unha calle decente e simplemente se trata deso, en 2 fases, que nos costa 300.000 euros facer esa calle. Hai que ver o largo que ten, hai que ver co tipo de pedra. É unha pedra de 10 centímetros de gordo, de granito. É unha calle noble, pero eu non lle pregunto canto costou a plaza de Ayuntamiento, le vamos a arreglado un montón de veces. Ni o cantón, que volvemos a estar outra vez aí reparando agora. Bastante máis dos 300.000 euros e non é granito. Bueno, logo que temos, vamos a proceder á votación, e sendo consecuentes dunha cousa, dependendo desta votación, podemos perder o plan complementario. Vale? É dicir, entonces, cada un sea consecuente do que sea, se se perde, perdémoslo todos. Por alusións. Non, non hai ilusión. Unha ilusión é algo. Se me estaba chamando polo meu nombre, aquí non hai máis Isabeles. Pero era en plan positivo. Pois eu tamén son en plan positivo, que non lle vou dicir nada malo. Non podo hablar. Pasamos a... No, señor Girón. Pasamos a votación. Viva la democracia, señor alcalde. Señor Esto ni Venezuela, vamos. Esto ni Venezuela. Pois a primeira chamada. Un estado municipal, pero todo empezar. Pero é a primeira. A terceira máis. Pido respeto no pleno. É vergonzoso que Pido sea respeto no pleno. alcalde de izquierdas. É vergonzoso. Votos a favor. Unha dictadura, hostia. Votos a favor. Señor... Señor, ¿qué? Está usted no público, ¿eh? Sí, señor. É usted un dictador. Andales, ese señor va a ser, saque o fondo. Non, non salgo por fora, non. Saque o fondo. Vamos, vome por porque é un sinvergüenza. Venga, venga. É un sinvergüenza. Votos a favor. Inútil. Votos en contra. Ben, moi ben. Pasamos ao seguinte. Vai ser que que escoitar a miña emoción. Era que interesa. Pasamos ao seguinte punto. O seguinte punto é moción do Grupo Mixto e BNG para a adopción por parte do Concello de Ortigueira de todas as medidas pendentes relativas á recuperación da memoria histórica e á condena da ditadura franquista. Carlos. No, perdón. Sí. Vamos a ver. Carlos, espera un momento. Sí, a moción ha sido dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa por 3 votos a favor e 6 abstencións, sendo a parte dispositiva a seguinte. Primeiro, o Concello de Ortigueira expresa a súa condena ao golpe de Estado militar de 1936 e da ditadura franquista. Segundo, o Concello de Ortigueira promoverá ao longo da presente legislatura o desenvolvemento dun programa de actividades alrededor da memoria histórica, a represión e a resistencia contra o fascismo que inclúa, cando menos, a posibilidade de organizar, de ser o caso, unha homenaxe pública aos cargos políticos e aos traballadores e traballadoras da institución que foron vítimas da represión franquista. A eliminación, supresión ou anulación dos acordos, distincións e símbolos que reflitan a adhesión e colaboración da institución coa ditadura e as xestións oportunas para a retirada de toda a simboloxía franquista que aínda a día de hoxe está a ferir a sensibilidade das persoas e dos familiares das persoas que sufriron a represión da ditadura. Moitas gracias. Vamos a ver, vou ser moi breve porque non é necesario, nin son seguramente o máis cualificado para dar unha lección de historia a ninguén, pero o certo é que hai unha lei de memoria histórica que aprobou o Parlamento do Estado, o Congreso dos Diputados, e que foi en época do Partido Socialista, e que non debe ser tan negativa
como algunos pretenden a veces decir, cando o Partido Popular, que leva uns cuantos anos gobernando, non se atreveu a derrogar. Polo tanto, simplemente o que eu pido con esta moción, que como temos un pleno longo, tampouco vou a xustificar, penso que está máis que xustificada, o que eu pido simplemente é que por respecto a todas esas persoas que no seu momento defenderon a democracia cos defectos que poidera ter, que algúns din que tiña moitos, outros non tantos, pero o certo que era o sistema democrático que tiñamos ata que se produxo ese levantamento, que en Galicia non foi guerra, en Galicia non houbo guerra, esa é unha das grandes mentiras que nos contan, porque despois nos falan de Paracuellos, pero Paracuellos só sei onde está por Belén Esteban. Entón, isto é un tema moi serio, hai moita xente que tuvo que agachar a cabeza durante moitos anos simplemente por facer o que mellor estou facendo eu hoxe ou o que faigo no día a día nas redes sociais. Eu dixen en ton humorístico que se houbera un golpe militar nestas datas, a mellor eu son un dos primeiros que mandan pola ponte do Barqueiro abaixo, simplemente por escribir. Entón, eu penso que por xustiza con esas persoas que hai que retirar basicamente, a moción é moi xeral, pero a mí o que me preocupa realmente é que se retiren esas placas. Esas placas están nunhas vivendas que no seu día se fixeron con fondos públicos. A día de hoxe moitas desas, ou penso que todas, son privadas, pero eu penso que hai algún sustrato legal que ampara que o Concello non lle teña que pedir permiso ás comunidades de veciños, porque hai como un, non sei explicalo, pero creo que non é necesario. De todas maneiras, esta moción a presento unha por convicción persoal, pero tamén porque hai veciños de Ortigueira de Espasante que me pediron que a ver si dunha vez alguén facía algo por iso. Básicamente, non necesito que se cumpla todo estritamente, pero sí retirar as dúas placas que hai nas vivendas sociais que hai en Espasante e que hai en Ortigueira. Houbo quen argumentou que as fixo o goberno que había naquela época, pero claro, eso non ten justificación, porque realmente o único que as podía facer, non as iba a facer o goberno da República cando acabaron con esto. Nada máis. Ben, gracias, Carlos. E Ángel? Nada, simplemente, bueno, xa non hai que o diga Carlos ou que dirá, hai unha lei histórica que, bueno, temos que cumprir. Seguro que hai cousas máis importantes que facer, non digo que non, pero a lei está para cumprila e por iso, vamos, nosotros estamos de acordo en votar a favor. En relación ao que comentabas, claro, no tema da retirada de placas, o sea, terían que ter un significado histórico, a legitimidade, sempre cando estén incluídas na propia declaración de ben de interés cultural. Despois un valor artístico religioso, que non é este caso para poder conservar, criterios teña, que o símbolo, elemento fundamental da estructura do inmueble, cuya retirada pudiera poner en peligro la estabilidad del mismo o cualquier otro aspecto relativo a su adecuada conservación, que en este caso, daban esas placas, creo que non me hago decir para nada. Manuel? Ana? Isa? Sí, eu estou de acordo en que sí que hai que cumprir a lei de memoria histórica. Non creo que sea tampouco unha cousa que tuvera tanta urgencia e moitas máis cousas. E, bueno, o meu voto vai ser a favor. E, bueno, eu comentei que non é unha calle, non é un monolito, non é nada, é unha propiedade privada. Entón, igual, non son os mesmos trámites que se fora unha calle ou que está afectada porque é privada, vamos. Vale, gracias. Carlos? Vale, perdona, Carlos. Claro, que cumplir la ley, señora Garranta, yo creo que no merece mucho ni traerlo a este pleno, ¿no? Pero también le voy a decir una cosa. La explicación que nos ha dado nos lleva a abstenernos. Usted acaba de decir que conoce Paracuellos por Belén Esteban.
Por eso se vai este. Sí, no, pero también pide un poco de respeto a la gente que también murió allí. Y también murió gente, señor de Garret. Debería tener usted un poquito más cuidado con la historia. Y es un tema que no tiene demasiada... Podes volver a... Eu sei que aquí en Galicia, das 7 cidades, quero recordar que mataron a 4 dos alcaldes, así que, señor Muras, a usted tamén, se hai un golpe, tamén lle podría tocar, Entón, estamos facendo unhas comparacións que non se poden facer en ningún caso. Creo que os 4 presidentes das deputacións ou os gobernadores civiles tamén, é dicir, foi unha cousa increíble, non? Aquí non houve guerra, é o que lle quería dicir ao señor Girón. Para Cuellos é un argumento que utilizan os que poñen no mesmo nivel unha cousa que as outras, é unha cousa que foi en Madrid, que eu non sei o que pasou en Madrid, pero eu digo que aquí en Galicia non houve guerra civil. Aquí simplemente en 2 días fixáronse co poder en todos os concellos que eran non afíns a ese levantamento, e morreu un montón de xente, e houve xente que tuvo que estar calada 40 anos. Cando falan de que non é urxente, van 81 anos. É dicir, hai persoas que xa morreron sin ver como sacaban esas placas, e levamos teóricamente moitos anos de democracia, e hai fillos e fillas desas persoas que todavía teñen que pasar por diante desas placas que non fomos quen de retiralas. Ademais, é moi urxente porque, dado como está o goberno municipal, a mellor se pasan 2 anos volvemos a como estábamos e a mellor despois non se pode facer. Nestes 2 anos de legislatura socialista, como é unha lei que tamén aprobou o Partido Socialista no Estado Español, pois a min gustaríame que aproveitáramos os tempos e que sacáramos as placas que non teñen ningún valor artístico, nin aínda que o tiveran. Nada máis. Pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E seguinte punto, 33avo da execución do orzamento. En primeiro lugar, temos que ratificar a inclusión na orden do día, entón logo temos que pasar á votación. Votos a favor da inclusión? Votos a favor da inclusión deste punto na orden do día? Punto número 5 da proposta de modificación da base 33 da execución. Votos a favor da inclusión na orden do día. Votos a favor? 4. Votos en contra? Abstencións? Sí. María, explicas tú la sección. Bueno, se trata de 2 convenios. Inicialmente eran 2 convenios nominativos que se habían aprobado dentro de los presupuestos, bueno, los que se aprobaron los últimos, y la propuesta es convertir esos convenios en contratos de servicio a una, la Escuela de Gaitas, y a Banda de Música. Se mantienen las cantidades y lo único que hemos visto, porque me he reunido con las 2 entidades, les he explicado que precisamente ganamos en agilidad a nivel documental, porque a la hora de justificar, al no ser un convenio, los convenios nominativos al final del año, cuando hay que justificar los gastos, hay que hacer una memoria de actividades, hay que presentar toda la justificación de gasto dentro de los gastos reconocidos en las bases, tienen que aportar también documentación sobre la propia entidad, mientras que pasando a contrato de servicio, simplemente es presentar la factura por la actuación que han hecho. También es una manera de regular lo que yo entiendo que era pues un poco una situación anómala, porque es bien cierto que en el caso de estas 2 asociaciones, en realidad era como una contratación cubierta, lo que estábamos haciendo, porque había una contraprestación que no estaba reflejada en el convenio y eran unas actuaciones fijas a lo largo del año, que bueno, la verdad es que no eran así como muy procedentes si era a través de un convenio, porque un convenio nominativo, su función es
dar un apoyo económico a los gastos corrientes de esas asociaciones, con lo que ellos pueden, digamos, organizar los eventos que quieran dentro de sus bases de asociación. Pero dentro de nuestras actividades que nosotros somos los que organizamos, lógicamente no tenemos por qué decirles a nadie que vengan a actuar si es que, digamos, no hay realmente una obligación por parte de ellos. Entonces, hemos, digamos, aclarado estos dos términos y ellos han aceptado, y bueno, por eso lo he traído aquí, porque cuanto antes lo podamos hacer, pues antes regulamos todo y, bueno, pues los llamamos y pueden actuar en los momentos que nosotros organicemos los eventos. Bien, Manuel, Ana, Isa, sí. Vamos a ver, aprobamos os presupostos o 13 de xaneiro, non? Aquí vexo que hai os 5.000 e os 7.000. Entonces non se falou ca escola de gaitas e ca banda, e eu que fixen o presupuesto. Bueno, eu non gestionei, eu desde logo ca escola de gaitas e ca banda de música non falei. Entonces, 2 meses despois que entran en vigor os presupostos, pretenden que agora modificamos a base 33. E despois que vai ser? A fundación? Despois que vai ser? Vamos a aumentar as Promor ou non lle vamos a aumentar as Promor? É dicir, seguimos igual, seguimos gobernando a impulsos. Sí, vale, o sea, sin aclararse. É dicir, por que temos que creer agora que... É dicir, porque é agora mellor, tampouco sabemos a opinión da escola de gaitas nin da banda. Despois, se termina e despois o final contestaremos. Claro, porque non sabemos tampouco por que se tomou esa decisión. E porque non se tomou xa cando se aprobaron os presupostos e agora modificalo con solo 2 meses. Entendo que se os presupostos estuveran prorrogados como foi antes, pois vale, que houbera que facer as modificacións, pero os presupostos seus, naquele tempo, nosos de todos, o sea, xa facer a modificación a 2 meses que están en vigor, pois a verdad, non me parece moi boa gestión, quere que lle diga. Moi ben, Carlos? Eu, se é verdade que non vou dubidar, lóxicamente, en principio, non teño motivos para dubidar da palabra da Concelleira de Cultura e Educación, se é verdade que a Escola de Gaitas está a favor, se é verdade que a banda de música está a favor, e se entendo que a Concelleira está asesorada por Secretaría e Intervención, se ese xeito de retribuir ou de permitir que a banda e a Escola de Gaitas sigan funcionando, se é máis axustado a dereito, pois eu vou votar a favor, lóxicamente, independentemente de que hai 2 meses, pois a mellor as cousas non estaban tan ben feitas, toda a corrección que sexa para mellorar, eu voulle votar a favor. Rafael? Vamos a ver. Hace el pleno anterior y ahora la concejala, 2 meses después de Cultura y Educación, nos dice que había una situación anómala. Y entonces, ¿qué pasa? Que en los presupuestos que nos trajeron hace 2 meses puede haber más situaciones anómalas. ¿O solo han detectado esta en estos 2 últimos meses? Por curiosidad. Solo esta, ¿no? Vale. Y entonces ahora pretenden, y el argumento que utilizan es que va a ser un convenio más ágil. Bueno, pues si hay que agilizar, que sí que hay que agilizar, lo primero que hay que agilizar de todas estas asociaciones es Asproemor. Esa sí que hay que agilizarlo. ¿Está pagado Asproemor lo del año pasado? No forma parte del... Pero sí es una pregunta retórica, no quiero que me contesten. Está pagado. Eso sí que hay que agilizar. Asproemor sí que hay que agilizar. Entonces, pues claro, es que nos vienen aquí ahora con cambios. Ahora la escuela de gaitas y la banda de música. Mañana será la coral polifónica o la plenia ciclista. Oiga, aclárense. Y cuando se aclaren, traen unos presupuestos nuevos, hechos ahora por ustedes 4, porque aquellos 3 eran malos, malísimos. Ustedes hacen ustedes unos presupuestos, 4, y bueno, y vemos cuál es su idea política de este ayuntamiento. Pero andar bailando cada pleno que traemos aquí, ahora quito aquí, ahora pongo allá, pues claro que no, pues no estamos de acuerdo, señor concejal. Nada más. Bien, Isabel y Mario, ¿qué puedes contestar? Vamos a ver, efectivamente yo parto del criterio de que si las partes están de acuerdo,
Es decir, yo antes de traer las cosas aquí lo he planteado con las personas interesadas, afectadas, y ellas han visto, porque lo han padecido también, es decir, los convenios son, por un lado, efectivamente, una ayuda, pero que tiene que cumplir una serie de papeleo que es también para ellos engorrosa, y a la hora de justificar y de pedir papeles, y porque falta este y porque falta aquel, siempre se demora después el pago. Entonces, la experiencia también nos ha ayudado a todos, a ellos y a mí, a ver cuál podría ser una vía de solución a los retrasos que se van acumulando a lo largo del tiempo, porque ya no solamente la actividad, hacer el convenio, firmarlo, desarrollar la actividad, esperar al final del término del convenio, luego presentar toda la documentación. Yo veo que ellos también, tanto son chicos jóvenes, a la hora de presentar siempre les falta algo, siempre nosotros también a lo mejor hay un papel que tenemos que pedirles y que no le hemos pedido con bastante diligencia. En fin, visto lo visto, hemos llegado a la conclusión, y yo ya digo que esa conclusión llegamos pues por la vía normal de la vida, es decir, a través de la experiencia. Y si supiéramos antes lo que funciona perfectamente, lo habríamos hecho antes. Bien, damos por debatido el punto. Pasamos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Repetimos la votación, que hay empate. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Queda aprobado. Bien. Siguiente punto son las mociones de urgencia. Tenemos mociones de urgencia de Isabel, ¿no? Sí. Carlos, ¿tienes alguna moción de urgencia? ¿Partido Popular? No. No tiene. Vale, sí. Pode empezar Vanessa, que non teño problema ningún. Es igual, empiezo tú. No. Vale, o motivo da ausencia é que, bueno, nos chamaron ontes dende a Xunta para decirnos que iban a vir uns martes a retirar as, van a vir con os furgóns e tal, a retirar as patatas que teñen os veciños e tal. Entón, bueno, elaboramos este escrito, bueno, é moi parecido ao escrito que está por aí para firmar, e elaborámoslo para, bueno, de alguma maneira recollendo todas as peticións que nos foron facendo os veciños durante os 2 meses que estivemos dando as charlas sobre a couza. Entonces, bueno, en principio poden estar en silencio. Señor Nino, Regino, pode estar en silencio, que máis que nada é que cando estamos facendo a grabación escoítase por detrás as súas palabras ou as lúas, entón un pouco de respeto. Nadie lles interrompe a vostedes, logo. Madre mía. Sí, continúa. Bueno, que nesta moción o que se recolle basicamente son as peticións que nos fixeron os veciños durante estes 2 meses. Simplemente elaboramos un escrito e nada, yo queremos presentar a Xunta canto antes mellor porque bueno, estamos bastante decepcionados coa xestión que están a levar a cabo. Non fixeron nada do que dixeron que iban a facer nas reunións que fixemos con eles. Bueno, en fin, que podemos pasar a votar a ausencia. Pero leemos... Sí, eu prefiero que se exprese o que é a moción e despois... Vale, as medidas para a erradicación desta praga se teñen dilatado moito no tempo, tendo a Xunta de Galicia coñecemento da súa presenza en agosto de 2015. Vou intentar resumir un pouquiño. E no caso do noso concello, pois eso, empezou en febreiro. As medidas para a erradicación chegan tamén nun momento complicado porque o ciclo da pataca pois estaba en marcha. No concello, a primeira semente de patacas pois faise entre os meses de outubro e xaneiro, e a partir do mes de febreiro os pequenos produtores mercan a semente para plantar a pataca de tarde.
Co cal, no momento que chega esta legislación, a maioría de pequenos productores teñen a pataca de cedo plantada e a pataca de tarde comprada. Tamén existe no Concello os pequenos produtores que venden o seu excedente como complemento á economía familiar ou agricultores dedicados á produción e venta ao pormenor que ven comprometido o seu futuro e o das súas familias nun municipio cunha porcentaxe de paro bastante elevada, especialmente nas persoas de 45 e 55 anos e cunha precariedade e inestabilidade laboral generalizada. Ademais dun problema de plaga de cuarentena, é tamén un problema social que afecta a unha tradición de cultivo moi enraizada na nosa cultura e practicada por case toda a totalidade da población, con unha grande complexidade nas casuísticas, dende persoas xubiladas que posúen unha pequena plantación ata familias para as que o cultivo da pataca supón asegurarse unha boa parte da dieta consumida para todo o ano e non dispor deste produto pode supoñer desestabilizar a economía familiar. Este problema social agrávase porque non existe tampouco por parte da Xunta unha canle fluida de información, é dicir, nos chamaron ontes para decirnos que veñen o luns. Entón, nin os informan dos dereitos e deberes que lles competen máis alá da propia legislación. Envían a legislación e xa está. Esta grave deficiencia, ao momento, este oco, de momento, estaba sendo coberto por persoal do Concello, que se estableceron varios puntos de información nas parroquias con unha metodoloxía que persegue o obxectivo de que a información chegue a todas as persoas afectadas entendendo que é un problema global, que todo o mundo ten pataca plantada, vamos. Existe tamén unha incertidumbre tanto na población como entre os concellos sobre como se van a executar as medidas. Agora xa estemos encima. E na orde do Diario Oficial de Galicia do venres de marzo di que todas as plantacións de pataca existentes nas zonas infectadas no momento da entrada en vigor do Real Decreto serán desenterradas e retiradas baixo control oficial no tempo máis curto posible e o seu destino será a destrucción, pero non din que as teñan que retirar os propios veciños. Vale, e nunha reunión celebrada o 16 de marzo de 2017 entre técnicos da Xunta, o que se falou foi que habería unha primeira fase de retirada de pataca, de semente, que é a que van a facer este luns e martes, e unha segunda fase de retirada da pataca plantada, pero que non lles están dicindo os veciños, nin están informando, a pesar de que dixeron que iban a enviar unha carta a todo o mundo e tal, é que van a facer só a primeira fase. Entón, está todo o mundo preguntando, todo o mundo dicindo, vou a ter que pasar o fin de semana arrancando as patacas, non? Bueno, crea un pouquiño de caos. E nada, e logo que a partir do 5 de marzo, os veciños e veciñas teñen que adquirir sempre as patacas certificadas e pagar por elas o que exixa o distribuidor. E existe tamén unha preocupación acerca da posibilidade de que suban os precios e a crenza de que o mercado, tanto exterior como interior, se vai a aproveitar desta crise para agravar as economías máis afectadas, podendo chegar a pataca a pasar de ser un produto habitual a ser un produto de luxo. E tendo recollido as impresións dos veciños, previamente consultados a través de reunións de participación cidadá, pois propomos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: solicitar á Xunta de Galicia e os demais organismos competentes que respondan a unha comunicación oficial, fluida e intelixible. Até o de agora, solamente tivemos comunicacións sesgadas a través da prensa, chamadas de teléfono, un mail, e pedimos que estén á altura neste sentido, porque é un problema social e que son necesarias máis medidas didácticas e preventivas para evitar a expansión da plaga, dado os sectores de poboación aos que afectan. Un período de carencia ata que se recollan e consuman as patacas que neste momento están plantadas. En vez de gastarse o que non temos en facer este despliegue, que esperen 2 meses a que a xente poida consumir esa pataca. E desa maneira, ainda que habería que esperar un pouquiño, aforraríanse estes cartos. E dada a extensión do Concello de Ortigueira, con 210 km cuadrados, que se afine técnicamente, no tocante a prohibición total, que se faiga unha campaña a medida, a través de trampeos, e que se establezan mecanismos necesarios para averiguar en que zonas haya máis afectación ou en que zonas non. Programas de axuda e solución para familias con recursos limitados que recorrían a pataca para asegurarse unha dieta máis completa, así como para os agricultores dedicados á produción, que tamén os temos. E no caso de que finalmente se faga efectiva a retirada da pataca, que xa se vai a facer efectiva a semana que ven, pois que non obriguen os veciños a arrancala e a facer eles o traballo para logo ter que entregala.
e que doten de medios económicos aos concellos a través de subvencións para que se poidan xestionar estas cousas un pouquinho máis desde máis cerca, porque realmente hoxe pola mañá foi unha locura de xente que non sabe como hai que facer, que non saben se van a pasar o fin de semana arrancando ou non, e que no caso de haber indemnizacións que xa saíron, que se establezan os mecanismos necesarios para simplificar os trámites, que non é o caso xa, e que se cambia a normativa do Ministerio de Agricultura para o caso dos profesionais existentes na zona, para que poidan conservar o lucro cesante, porque eso sí que afecta gravemente a súa economía, e que se establezan os mecanismos necesarios para regular o prezo da pataca co obxectivo de protexer tanto os consumidores tradicionais como os novos consumidores que anteriormente plantaban, evitando así que a pataca remate por convertirse por un produto de luxo. Non obstante, o Concello en pleno acordará o que estime pertinente. En primeiro lugar, vamos a pasar a votación de urxencia da moción. A favor, non? Votos a favor da urxencia? Votos en contra da urxencia? Abstencións? Vale, e agora pasamos a votación do que a moción en sí. Despois xa chetan, Manuel, queres Ana, Isabel? A mí non me quedou claro, o día 8 e o 9, que é onde pon hai que arrancalas ou non as hai que arrancar? É que non está claro, ese é o problema. Pero non estudaste dando sacos? Os sacos mandounos a Xunta e están aí, e mandounos para aquí, mandounos para a oficina agraria. Sí. Pero non é competencia nosa. E ceñíndonos a orden, din que hai que arrancalas, pero non din quen ten que arrancalas, non din que teña que ser o veciño o que ten que arrancalas. Entón que veñan os técnicos a arrancalas e xa está. Claro, eso é o que estamos pedindo ca Candelero ahora mismo. Sí, vamos, está no punto de debate. Isabel, termina o debate. Sí, non me meta presa. Carlos? Para eu, con este tema da pataca, cando escoitamos os telexornais, falan dos antisistema, como a última carta da baralla. Eu visto como está o sistema no Estado español, en Galicia, no Estado español, en Europa, no mundo, declárame abertamente un antisistema, pero pensade que estamos nun mundo no que se fabrican virus informáticos para vender antivirus, no que parece que se teñen fabricado virus non informáticos, virus de verdade para vender as vacinas. E eu con isto da couza guatemalteca teño sospeitas similares. Non sei de quen pode ser a culpa, pero hai cousas que non encaixan. Entón, dende logo vou votar a favor desta moción. Hoxe nas redes sociais había un veciño que terá que perseguir a injustiza, ou sea, a xustiza, terá que perseguir porque sacou unha pataca aí na parte de Couzadoiro que estaba brillante como ela sola. E claro, non sei se hai mecanismos para saber se a couza está nun terreo, se non está, porque non sei nada, por desgraza, ainda que veño do campo, como casi todos, pois perdín a conexión, non sou un analfabeto en temas do campo, é dicir, se mañán hai unha guerra e me teño que ir a vivir do campo, seguramente sei dos primeiros en morrer. Cando tanto o meu pai como o meu avó como toda a miña familia, polo menos por parte de pai, viviu do campo desde sabe Dios cando. Entón, pois, desde logo vou votar a favor desta moción e a ver que pasa con isto da pataca. Como ben di aquí a moción, no 2015 sabíase do problema, pero hai técnicos cualificados que me teñen informado tamén de que en período de eleccións na Xunta hai decisións valentes que prefiren retrasarse, porque priman outros intereses. Entón, nada, desde logo vou votar a favor desta moción. E Rafael? Sen comentarios. Non ten ningún tipo de... Non. Bueno, pasamos logo a votación da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Sí, tes a favor. Vale. Sin tempo, verdad? Sin tempo. O 8 horas. Vale.
Isabel Rego Martínez, concelleira, propón ao Pleno a adopción do acordo que se expoñerá con funcionamento seguinte. Exposición dos motivos. A Lei 19/2013 do 9 de decembro de Transparencia, Acceso á Información Pública e o Bon Goberno, que foi publicada no Boletín Oficial do Estado 10 de decembro de 2014, e na súa disposición final novena estableceu que os organismos afectados, entre eles os Concello de Ortigueira, tiñan un plazo de 2 anos para adaptarse ao novo disposto nela. O Grupo de Goberno do Concello de Ortigueira non só adaptou o disposto nesta norma legal, senón que, pola contra, obstaculiza o exercicio do dereito á información tanto dos cidadáns como dos conselleiros que non poden acceder á información necesaria para o exercicio das súas funcións de goberno. Basta con contemplar a páxina web https sede electrónica portal de transparencia para comprobar que non só non ofrece información, senón que a que ofrece está totalmente obsoleta. Figura nela como concelleiro de Emprego e Medio Ambiente o noso querido veciño e compañeiro da oposición, don Adolfo Malagoto Vieites. Teríamos que tomar exemplo do Concello de Cedeira, que cuxa páxina www.portaltransparencia.gal Concello podes acceder con todo detalle á información actualizada relativa ao Concello. Entendemos que a día de hoxe Ortigueira non pode ter unha páxina como a que está aberta, porque a desorganización administrativa deste Concello, cuyo máximo responsable é o noso alcalde. Con todo é posible avanzar nesta liña de transparencia e por todo isto, esta concelleira que propón ao Pleno, previa a declaración de urxencia, a adopción dos seguintes acordos. A. Adoptar as medidas necesarias de toda clase, ata económicas, para poñer en funcionamento un portal de transparencia de parecidas características ao de Concello de Cedeira, no prazo máximo de 5 meses. B. Inmediatamente poñer a disposición de todos os concelleiros os seguintes rexistros do programa Gestiona: rexistro de entrada, rexistro de salida e rexistro de expedientes. Eu axuntei porque todavía está a Consellería de Bienestar Social e Sanidade, Consellería de Cultura e Turismo, Consellería de Emprego e Medio Ambiente, Consellería de Obras, Servicios e Facenda, que eu penso que non corresponden ca desta legislatura. E sí que tamén teño a de Concejalía de Empleo e Medio Ambiente do señor Adolfo Malagoto. Eu pola mañá volvín a entrar, está o presupuesto do ano 2015. Entonces creemos que en consideración tamén do artigo 14 que di o ROF, en que temos dereito á información e na calidade de transparencia que tanto se mantivo na campaña electoral que fixemos, pois que vayamos, como xa van 2 anos, estes 2 anos que quedan, que non obstaculicemos máis a nosa labor de concelleiros. Sí, moi ben, a información é moi importante, Isabel. Gracias. Vamos a ver. En primeiro lugar vamos a votar a urxencia da moción. Aproveitamos, sí, para traer a plenos mocións, cando son mocións de urxencia, realmente mocións que isto pode meter perfectamente dentro do orden do día. Contestar? Ahora non, despois. Vale. Pode meter na orden do día sin ter que debatir agora o que é urxencia, un tema que podemos resolver en calquer momento. Nós, por a nosa parte, vamos a meter como unha moción dentro da orden do día. Logo vamos a pasar a votación da urxencia. Votos a favor da urxencia. Está ben. E agora vamos a tratar o tema. Falo despois ao final. Carlos, podes? A ver, eu en todas as medidas que vayan a favor da transparencia, pois lóxicamente voulle votar a favor. Tamén lle teño que agradecer a Isabel que cambiar o sentido do voto na moción que presentamos nós, porque ás veces tamén leveina por urxencia, mellor non tivera tempo de ler con calma o que se pedía. Entón, vou votar a favor desta moción, pero sí que lle vou poñer un pequeno pero aquí a nosa concelleira, compañeira de oposición, ou como xa estou liado, porque o grupo de goberno do Concello de Ortigueira non só non se adaptou disposto nesa norma legal, senón que pola contra obstaculiza o exercicio
A ver, Isabel, isto non creo que sea desde hai un mes e medio nin dous. Isto é unha responsabilidade tamén súa e dos seus compañeiros. Xa tive unha conversa con vostede ontes sobre algúns temas. Entón, estou totalmente a favor do que ela di, pero, claro, a mellor con estes dous textos vostede está invitando ao grupo de goberno a que vote en contra. Entón, a mellor, se non puxera iso exactamente así, pois votábamos todos a favor e quedábamos todos contentos. Pero eu, desde logo, que lle vou votar a favor. Poido contestar. Ao final. Rafael. Estamos de acordo con todo o texto, así que votaremos a favor. Moi ben, Isabel. Mira, concretamente, iso foi porque eu solicitei información xa pertenecendo ao grupo dos non adscritos e como houve bastante inconveniente en recibir a información e bastante tempo, entonces agora tampouco vou empezar a dicir os días e a contar os días, pois cando queiras, que eu poño a disposición toda a documentación, entonces poderíache nombrar os artículos, o tempo que hai para contestar, como se autoriza a documentación, se ten que ser parcial, se ten que ser total, pero non ven ao caso. Entonces, como viví nas miñas carnes, e tamén en varios plenos o señor Girón fixo referencia a que non se lle daba a documentación pertinente, que está grabado nos plenos, pois foi unha forma de que, e máis que nada, é que o portal de transparencia de Cedeira está perfecto. Invítos a que o vexades, porque además foi estuvo colgado nas redes sociales, e aí está todo detallado. E evitaríanse moitas cousas. Podo falar? Moi breve, pouco tamén. Nada, simplemente, Isabel, era un tono un pouco distendido. Se dividimos o número de días que estiveron vostedes e que non estiveron, pois simplemente con que asuman un 70%, a mellor, 70% da responsabilidade do que aquí pasou, xa me conformo. E o 30, lóxicamente, pois, o 70 é de todos, habría que facer unha forma, non? O 70 de todos e o 30 dos casos. Está entendido. Mire, perdone, se manda patrón, non manda mariñeiro, xa lle dixo unhas veces. Sí, por favor, Ana. Mira, quero dicir que xa nos queixamos antes. Eu, concretamente, creo que diante de todos, incluso eu dixen ao secretario, que non era capaz de ver nada na gestión. Non sei se que a mí non se me permitía ver, se é que non vían os demás compañeiros. Para ver algunha cousa, preguntaballe a Manuel, preguntaballe a Isabel, se é que eu non sabía. Non, é que no gestionamento non sabría. Entonces, non é desde que non estamos nos non adscritos. Esta queixa xa a fixen antes de pasar aos non adscritos. Ao mellor, ainda me tiña que queixar antes. Sí. Ou con máis forza. E de máis cousas. Xa me queixei de máis cousas. O que pasa é que non se pode explicar aquí de todo o que nos queixamos hasta chegar ao punto de... Bueno, eu creo que neste Concello non se obstaculiza a nadie o tema da información. Absolutamente a nadie. E si, de todas formas, se dá esa situación, sempre tedes a opción da protesta, dos escritos, eu dixenllo que non vi a gestión. Pero non, en ningún momento se obstaculizou nada do que pedides. O que si, información é poder, e información é delicada, e hai certas cousas que si, que hai que ter o cuidado que hai que ter, nada máis. Cada concelleiro responsable dos seus actos. Vostedes xa falaron. Dirigime a usted cando estaba no seu equipo de gobierno e seguía sin poder ver o que usted me daba. Sería algunha avería que habería por aí. Bueno, un tema, para terminar con este tema, vamos a ver un asunto. Ben, pola nosa parte, o tema de transparencia do Concello de Cedeira sale estes días, eles tamén tiveron un tempo para adaptarse, nosotros tamén o faremos. Eu non teño nada que ocultar, nin o meu goberno, nin o meu equipo, nada que ocultar en este Concello, nada, absolutamente nada. Entonces, cando sea o momento, cando se poida acabar con esta página web, acabar con este portal de transparencia, xa teñen todos aí os que podes ter acceso a eso e cuidar, por suposto, esa información que foi o que pedín desde o primeiro día que entrei neste Concello, que se cuidara a información. E despois o segundo punto, Isabel, inmediatamente poñer a disposición de todos os concelleiros os seguintes rexistros do programa Xestiona. Entende que isto que é ilegal, é competencia
directa da alcaldía, non é competencia do pleno, que é o rexistro de entrada, rexistro de saída, rexistros de expedientes. Calquer tema que consideren que calquer concelleiro que debe consultar, fai un escrito, solicito, e se legalmente se lle pode dar, é por parte de secretaría, non por parte da alcaldía, por parte de secretaría se lle vai a contestar correctamente para que o consulte. Pero estes puntos que temos aquí, por lei, que tamén como conoces moi ben as leyes e os artículos e todo, pero pode comprobar que é un tema ilegal, é unha competencia directa da alcaldía, non é competencia do pleno. Entón, como damos por debatido xa o punto, pasamos a... Xa le adianto que entonces pase máis e lle presento o recurso. Moi ben, de acordo. Pasamos a votación. Logo, votos a favor da moción. Podería solicitar unha aclaración. Pero claro, agora eu teño unha dúbida que a mellor voto a favor do punto B sin saber si se pode facer ou non. Que non che vai dar acceso. No, pero a mellor... Non che vai dar. Non me preocupa saber si non sei se o señor secretario a mellor nos pode asesorar de si é lícito que se aprobe o punto B da moción. É dicir, que poidamos acceder todos ao registro. Efectivamente, es competencia del señor alcalde, se lo pone a las disposiciones vigentes. Claro. Es competencia del pleno. Entón non temos nada que votar. Si lo votan, adoptaría un acuerdo, a mi juicio, legal. Pois sinto, Isabel, porque quería che votar a favor. Non pasa nada, seguiremos así 2 anos. Bueno, votos a favor da moción, votos en contra da moción. Pero que vamos a votar, non vamos a votar nada. La votación la temos que votar. Pero entonces yo pido que se retire del orden del día. Claro. Pero hay que tratarlo en la sesión siguiente. Bueno, pues lo podemos modificar. No es así. Entonces igual Se lleva a la sesión siguiente exactamente igual. Y hacemos la votación en la sesión siguiente. Claro. Es lo mismo que ahora. no, entonces no tiene sentido. Entonces retiro mi propuesta porque no tiene sentido. Claro. Entonces, ¿La quiere retirar? Claro. ¿La puede retirar? ¿La quiere retirar? Sí. A ver. retira, se presentará. Ya presentaremos otros. Queda retirada la moción. Siguiente moción. Isabel Rego Martínez, conselleira, propón ao pleno a adhesión do acordo que se expoñerá con fundamento o seguinte: exposición dos motivos. A situación de illamento da comarca do Ortegal verase agravada próximamente pola renuncia por parte de Arriba da línea regular de autobuses que unía Viveiro con Ferrol. Esta situación é coñecida desde principios do ano 2017 e polo momento non se viu ninguna iniciativa concreta por parte de ninguna administración. Ahora ben, a realidade é que a poboación total afectada, incluída Cedeira, Moeches, San Sadurniño, como a comarca do Ortegal, Cariño, Cerdido, Mañón e Ortigueira, facendo un total de 23.937 habitantes, polo que, salvo con criterios de solidaridade interregional, é imposible cubrir o espazo que as empresas privadas abandonaron pola súa falta de rentabilidade. Os concellos non teñen obrigación legal de asumir competencias neste tema, nin poderían asumilas salvo que se conceda correspondente financiamento. Ahora ben, trátase dun tema de inmensa importancia e o Concello de Ortigueira debe atender a preocupación dos cidadáns con respostas concretas. Por todo iso, a concelleira que expón propón ao Pleno, previa a declaración de urxencia, a adopción dos seguintes acordos: creación dunha comisión informativa no seo do Concello dedicada á análise do problema, procura de solucións e información constante ao cidadán, que se reunirá mensualmente para informar da marcha das xestións realizadas. B. Creación dun grupo de acción cidadano que participen polo menos os concellos arriba indicados e que estará aberto á participación de outros colectivos para exixir á Xunta de Galicia o financiamento necesario para a solución do problema. Reclamar da Xunta de Galicia o mantenimento dun servicio regular diario dende o Barqueiro a Ferrol e do campo do hospital a Ferrol e viceversa, con saídas a primeira hora da mañá e chegadas a Ferrol antes das 8:30 e regresos a partir das 14 horas. Organizar con medios municipais un servicio de microbús ou taxis regular
a demanda para enlazar o territorio municipal co servicio regular de autobuses, establecer unha ordenanza fiscal para o cobro do servicio con subvencións en función da renta e do patrimonio. Bueno, penso que é un problema que está sufrindo non só co autobús, senón que tamén o tren. A verdade, sale unha nota de prensa estes días en que agora nos transportes escolares que tamén poden viaxar. Ou era aquí hai uns anos unha iniciativa que estuvera que se podían ir nos autobuses. A ver, a min digo porque, por exemplo, sería mellor na ruta das mañás, por exemplo, porque a xente que teña que vir facer análisis, podía vir no bus do instituto. Entón, vamos, eu penso que xa que nos están quitando o tren, que están quitando o autobús, pois unirnos entre todos a ver se conseguimos que ese servicio quede garantizado. Ben, eu mesmo digo o mesmo que antes. Este tema de mocións, igual que anterior, cando as teñades, pasarias para incluirlas na orden do día, que non hai ningún problema. Incluso hai a posibilidade de xunta de portavoces, que son os portavoces dos 3 grupos, pero en calquer momento algo que vos afecta aos non escritos, podeis estar nesa xunta de portavoces. E expónse todo isto, vale? Entonces, o tema é o seguinte: isto xa se está tratando nos concellos a través das alcaldías e xa se está, todo isto que está aquí xa se está poñendo en marcha xa desde hai tempo. O todos os alcaldes... Pero desde hai tempo, hoxe estaba na prensa e só sala a Mancomunidade da Mariña. Non, pero estamos todos os alcaldes da comarca de Ordeal. Explíquenos entonces como está. Moi ben, pero xa se explicará no seu momento, non? Eso, cando teñamos temas para explicarles, explicaránse, non? Despois, o que vexo tamén é creación dunha comisión informativa no seu concello, non? Estes temas de creación de comisións informativas e todo eso pertenecen ao goberno, non pertenecen ao pleno. E creación dun grupo de acción cidadá na que participe polo menos concellos, alguén que tamén é un tema. Aquí non temos unha comunidade no que é Nortegal, pero, bueno, todos os alcaldes, no seu momento, poderemos acordar se creamos ese tipo de acción. Tampouco non tengo de tempo. Reclamar a Xunta de Galicia o mantemento do servicio regular diario desde Barqueira a Ferrol, Campo do Hospital a Ferrol. Isto xa se está facendo, e eles están dando as explicacións e están facendo, por iso parte o esforzo necesario para que isto se cumpla. Despois, o seguinte punto: organizar con medios municipales un servicio de microbuses ou taxis regular por todo o ayuntamiento. Económicamente, entenda, señor concelleira, que é inviable. Fixo co Banco de Loiro, ese é un tema puntual, non é o mismo que ir recoller con taxi a unha persona todos os días para traerlo ao autobús. Creo que nese sentido temos que razonar. E establecer unha ordenanza fiscal para o cobro do servicio con subvencións en función de renta e patrimonio. O que lo podemos facer, pero, bueno, a población que temos aquí no concello sabe perfectamente como a min calé. Logo, por iso que nosotros a este tema vamos a votar en contra, porque non proceden casi en ningún punto. Perfecto. Acabamos de dar a idea para presentar a seguinte moción no próximo punto. Estamos con a urxencia. Temos que votar a urxencia. Votos a favor da urxencia, non temos problema, sí. Carlos, votos en contra, foi por unanimidade. Sí, vamos a ver, eu, aínda que haxa mellor certas liñas coas que podría ter algunha máis que discrepancia de improvilización no tema dos servicios municipais, aínda que a mellor deste xeito exacto sexa complicado de facelo, sí que poderíamos estudiar algún tema de bono taxi ou algo así para os veciños en función de rendas e temas deste tipo. O que é penoso, témonos que revelar, é que, a ver, están atacando o tren e ainda encima non están dicindo, porque poderían dicir, eu tampouco estaría de acordo, pero poderían dicir, bueno, xa que vos vamos sacar o tren, porque é o que están facendo, vamos vos reforzar as liñas de buses, pero curiosamente están sacando o tren e sacando o bus, non? Todo a un tempo, e isto sí que non podemos permitir de ningún xeito. Ao mesmo tempo están falando de aproveitar as liñas do transporte escolar. Eu por profesión poido vos decir, máis que nada para crear estado de opinión, que iso no colexio é viable a día de hoxe porque os nenos levan un acompañante, pero no instituto
iso é incompatible coa lei de protección do menor. É dicir, que o ben a Xunta mete un acompañante nos buses ou estamos abrindo un servizo que disfrutan menores a que poida entrar nel persoas, son casos raros, lóxicamente, non? A maioría da xente iba a ser xente maior, que un quere ir ao médico, outro quere tal, parece moi bonito, pero claro, que a mellor hai un veciño dunha parroquia X que o que quere ir cos nenos sentado, así de claro. Entón, no colexo é posible facer iso, porque os nenos levan acompañante. No instituto podía ser unha fonte importante de conflictos que non sei se a administración está calculando. Nada máis. Pero vou votar a favor da moción, porque ainda que haxa moitas cousas que puntualizar, si é certo que canta máis forza, canto máis este sobre a mesa este tema, pois máis poderemos acadar entre todos. Sí, nada máis, gracias, Rafael. Bueno, antes de nada decir que sí que yo comparto la opinión, pero yo no solo comparto la opinión, sino que la practico de no traer temas de urgencia que se pueden debatir con un poquito más de calma. Y digo que la comparto y la practico, porque el señor alcalde os está echando la bronca de traer las mociones por urgencia, y recuerdo que trajo por urgencia cobrar los grupos políticos, cuando podía venir a un pleno ordinario. Y el Plus 2017. Practique con el ejemplo. Y el único que no trae mociones de urgencia, cuando hemos traído alguna, le hemos presentado un tiempo y plazo para que todo el mundo le diera tiempo a estudiarla. Y en esta yo creo que también, Isabel, es decir, aquí hay muchos puntos con los que estamos de acuerdo, vamos a votar a favor, pero vemos que hay otros puntos que requieren un análisis serio de la situación. Es decir, establecer una ordenanza fiscal para o cobro do servicio de consumición en función da renda do patrimonio. Esto requiere no un tema de urgencia de debatir aquí así, con que estamos de acuerdo, porque vamos a votar a favor, porque sí que hay que ponerse serios con el tema de las comunicaciones en el Ortegal, tanto en el tren como en el autobús, como si ya hasta, iba a decir, hasta el transbordador de la ría. Es decir, estamos faltos de comunicaciones, y esto, entonces por eso la apoyamos, aunque hay cosas que vemos de muy difícil aplicación, y es cuestión de, por eso yo insisto en que estas cosas mejor presentarlas con tiempo para que dé tiempo a todo el mundo a analizarlas, hacer unas propuestas en la comisión y venir al pleno ya con algo definitivo y que ya todos sepamos a qué atenernos. Nada más. ¿Queréis mantenerlo, retirarlo, votar? Votar. Votación. ¿Y votos a favor de la moción? ¿Votos en contra? Muy bien. Seguro. Isabel, ahora, despois o que hai que mirar é como organizas tú todo este tema. Como? Aquí tienes puntos que non pertenecen a... Que non Cosas peores organizadas, no se preocupe. Desde luego, sí. Estaría usted más preocupado si organizara el Concello. Sí. Preocúpese usted de organizar el Concello. De todas formas, el Concello, el gobierno de este ayuntamiento tiene unas funciones y lo que no le pertenece, por supuesto que no lo va a hacer. Y el resto, pues sí, ahí estamos. Siguiente punto, es dar cuenta do informe trimestral de intervención sobre o grado de cumprimento da Lei 15/2010 do 5 de xullo de medidas de loita contra a morosidade e do período medio de pago do cuarto trimestre de 2016 e do primeiro trimestre de 2017. Teñen datos de todo. Siguiente punto, dar conta do requerimento de seguimento do plan de saneamento do Real Decreto Lei 5/2009 de 24 de abril do Concello de Ortigueira. Tamén teñen datos de todo. E o seguinte, dar conta das resolucións ditadas pola alcaldía da última sesión ordinaria e plenaria. Tamén teñen toda a información. O seguinte punto son rogos e preguntas. Empezamos polos rogos. Al final. Queres? Sí. Menos a do anterior. Sí, casi. Había algunhas de... Bueno, Carlos, tiñas algunhas sobre a Promor. Leo chego que tienes preguntado a Promor. Vexo que houve unha asamblea, mantense a presidencia, cando sexa posible nos informe a ver de que posibilidades hai de intervir en a Promor coa idea de axudarle para volver a reunirnos co presidente e intentar solventar os problemas que antes posible. Bueno, antes desde as Promor chamaron para pedir a reunión co alcalde, a presidente e a nova directiva. Probablemente na vindeira semana se pode facer esa reunión. E despois tamén, en canto ao pago do convenio, semana pasada presentaron toda a documentación requerida por intervención
e agora estáse facendo os trámites contables para facer o pago. Despois tiña outra tamén, rogarlle que acelere os trámites para a expropiación de Reitoral. Unha vez que fixemos ese gasto, gustaríame que antes de que acabara a legislatura estivera ese tema resolto polo que poida pasar no futuro. Segundo informan os técnicos municipais, o procedimento para cobrar os gastos soportados polo Concello polos traballos realizados na Reitoral non é o de expropiación. Habería que iniciar o expediente para cobrar estes gastos mediante unha liquidación, concedéndolles un prazo para ingreso e no caso de que non abonen o importe tramitará o correspondente expediente da premio. Os servizos económicos teñen moita carga de traballo, pero, a verdade, a incorporación da tesoreira, da tesoreira, estes expedientes tramitaránse con maior agilidade. Despois tiña, as arquetas diante da piscina, están revisados os técnicos, os propietarios. E despois tamén o poste pegado ao cerramento do instituto, onde están as pistas de pádel, ese, está resolto. Creo que non había máis do que non entendo. Ben, vamos, non? E pasámoslo a Rogos e Manuel. Bueno, eu podo retomar... Rogos, non? Ahora mismo. Non, son todo preguntas. Bueno, pois entón esperamos un pouco. Algún rogo, Carlos? Creo que son todo preguntas tamén. Ben, Rafael? Sí, hai un ruego. Señor alcalde, yo creo que aquí todos os concejales somos iguales. Y le ruego que nos trata a todos por igual. Cuando en una moción de urgencia el concejal Nino y yo estábamos hablando de la urgencia para ver de qué iba el tema y cuál era nuestra posición, usted amenazó con expulsión. Unos instantes después, un concejal suyo, su portavoz, se levantó usted a hacer una consulta y no le llamó la atención. No, le llamé yo. Pues peor todavía. Peor todavía. Peor me lo pone. O sea, yo no puedo consultar con mis concejales cuál va a ser la votación en un tema de urgencia. Y usted sí. Es el portavoz del gobierno. Sí lo puedo hacer. O sea, nosotros no podemos hablar entre nosotros. Y nos amenaza con una expulsión. Y también yo le ruego que nos trate a todos por igual. Usted haga lo que quiera. Pero también le ruego que tenga también cuidado de expulsar a un concejal sin un motivo para ello. También se lo advierte. Le advertí de la primera llamada al orden, y usted también. Usted me advirtió 2 veces. Pues una más. Me queda una. Bueno, pues queda una. Pero le estoy haciendo un ruego. Me va a expulsar. Vamos a continuar con el pleno. Tome nota del ruego. No, eu teño un ruego. Un ruego, sí. Sí, mira, rogaríalles que xa que ustedes son o goberno, cando falen da compensación de medioambiental, rogaríalles que tuveran en conta, en vez da senda peatonal de Espasante, a depuradora, que é un problema moi grave que temos en Espasante, sobre todo de Brao. Eu creo que aí estaría ben empleado a compensación medioambiental, e que non lle chega tampouco para a senda peatonal, pero creo que eso estaría moi ben empleado en que nos solucionara o problema que temos en Espasante ca depuradora e cos malos olores na maioría das casas, que é terrible, e sobre todo de Brao. Ben, contestamos... Vamos de acordo. Sí, contesta Vanessa. Sí, no tocante a depuradora de Espasante, tiñamos o atranco de que o tema da suministración eléctrica, cando se fixo a obra, fixose por medio dunha UTE, a UTE desapareceu, entón non estaba claro quen tiña que pagar a suministración eléctrica. Entón, estamos facendo ahora mismo os trámites, está xa casi, non podo decir que xa está listo, pero xa está casi tramitado, para non pagar esa débeda de tantos anos de pagos de luz e para facer un novo contrato. En canto teñamos un novo contrato, xa estamos máis ou menos pedindo os presupostos do que nos vai a costar arreglala, a depuradora e as bombas, e en canto teñamos o novo contrato de suministración eléctrica xa sacaremos a licitación. E, vai a ser un gasto extra, vamos a ver de onde o sacamos, pero, que hai que facelo xa este ano. De todos modos, pode ser con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental ou pode ser con cargo outro tipo de subvención. Nosotros queremoslo arreglar e sí, estamos de acordo contigo. Bueno, pasamos entonces ás preguntas que tomaremos nota e responderánse con datos no seguinte pleno. Non podo... A través do portavoz. Non, sí que pode, sí. Pero espera un momentiño que vamos a... Manuel, tes alguna pregunta? Sí, para empezar.
Bueno, eu teño unha pregunta. Eu quería saber para que foi un teléfono Samsung de coste 749 euros comprado 17 de 2 de 17. Estaba no goberno Legarreta, pero eu non soupen de que era, por iso pregunto. Aquel é doble tarxeta. Debe ser outro, que este deste ano. Ah, do 17. Sí, do 17. Tomamos nota. Vale. Eu quería saber en canto nos vai descontar o recibo do lixo no próximo recibo. Porque, como levamos 15 días en que non a recolle, pois supoño que se non temos servicio, pois hasta Fenosa nos reduce cando non hai consumo. E despois quería se me podía informar da nova repotenciación que se vai facer no Parque Eólico Coriscada 2. Conoce, non? Sabe que se vai facer unha repotenciación, digolle máis ou sábeo? Non, sigue. Sígalle. Sabe que se van quitar 2 aerogeneradores, con o cual os ingresos do parque eólico van ser mermados, verdad? E sabe que cando se quitan os eólicos, as zapatas e todo iso, que vai exixirlles a compañía eólica que os quite, ou... Estamos tomando nota. Vale, tomamos nota. Era, mire, se non sabía o mellor do tema, pois tamén lle axudo a... Por se o día de mañá chegamos de Iberdrola e usted non sabe de que vai o asunto. Xa estuveron aquí os de Iberdrola. Vale. Cando estaba usted? Seguramente os conocería antes que usted, pero bueno. Despois a mí gustaríame saber en que situación está a ordenanza reguladora dos camiños públicos municipais que foi aprobada no pleno do 9 de 2016. Según me consta a min, foi publicada no BOP o 6 de 10 de 16. Sabemos que se presentaron alegacións. O seguinte que se sabe é o día 2 do 12, mediante no 16, mediante prensa, nunha publicación da Voz de Galicia, que había un erro nas 26 toneladas que se estaba pendente de corrixir. Corrixeuse? Sí, estaremos en el siguiente pleno. Vale. Pódeme informar tamén en que fase está a creación da licencia de taxi, que tamén foi aprobada o 9 de 16, que só había que redactar o prego para redactar as condicións que se deben rexir para a súa aplicación. Vale, nada tampouco, non? Bueno, hai un rumor que está extendido por aí, que para min é bastante preocupante, de que un traballador lle puxo unha denuncia que para mí parece unha situación bastante grave. Entón tamén quería saber deste tema. E máis porque isto xa, non sei, non é un rogo, senón é un consello. Mire, eu como traballadora, eu non fui xefa, non fui traballadora, mire, que se faigan amenazas nunhas redes sociales aos traballadores non lles gusta. Estou yo dicindo como traballadora, non como nin concelleira, nin como nada. A que amenazas se refiere? Home, a mí non me tembla o pulso cando se refireu a que levaba 3 días observando que non se encendía a calefacción dun centro social. Mire, señor alcalde, se usted leva 3 días observando que non se encende un radiador, usted non cree conveniente que o primeiro día xa tería que falar ca persona encargada para que a señora xa non pasara 3 días sin calefacción? O sea, é un cúmulo de cousas que eu, como xa sempre yo vin dicindo, non vai dicir que yo estou dicindo agora, sigue gobernando a impulsos, sin un criterio e sin unha línea fixa. Despois outra cousa, poden observar que a limpiadora que estaba en servicios sociales está ahora facendo as tareas aquí. Usted sabe que ese contrato está vinculado a servicios sociales e que no caso en que caia ou lle pase calquera cousa é un problema. Se explica. Vale, pois explica. Eu pregunto-lle. Bueno, despois, usted acórdase que presentáramos unha moción, presentara eu como portavoz, para intentar solucionar os problemas que tiña Aspromor. Estábamos o señor Legarreta, o señor Girón, vostede e eu. Aí fixéronse 2 reunións. Eu
non volvín a ir a ningunha máis. Eu non sei se os señores portavoces souperon algo máis do tema. A mí parece un tema moi preocupante. Sígueme parecendo preocupante. Eu penso que lle tería que dar unha salida, pero bastante rápida, involucrarnos todos e deixar as tiranteces, empezar e deixar xa casi a ideología política, empezar a traballar un pouquiño por Ortigueira, que eu penso que o está necesitando os nosos veciños que depositaron a confianza nos outros. Despois, por último, me interesa, porque tamén é un tema, quería saber se vostede xa lle deu os 15.000 euros correspondentes aos veciños de Couzadoiro según o convenio que estaba escrito cos montes comunales. E remato para dicirlle pola senda peatonal despasante. Dixo que iba a buscar financiación para facer a obra donde non lle requiriran un financiamento sostenible. Escoitei ben, verdad? Bueno, entonces, como non me requiren, tamén tiro 173.000 euros, faigo a senda, pero é igual, o sea, vai buscar outra fuente de financiación donde non lle requiran o que lle requira a Diputación. E outra cousa, dixo que o levaba no programa electoral, non o vexo. E outra cousa, agenda pública del alcalde y concejales donde los vecinos puedan ver y consultar las reuniones de carácter público. Ou nas ten, ou eu penso que vai sendo hora. Eu teño que vaya lendo un pouquiño todos os días. Claro. Vale? Moitas gracias. Sí, eu quería saber como se contratou o personal para a oficina de turismo. Quero saber tamén se ten un informe en contra de intervención. De que partida se sacaron os cartos para o autobús. E como non se cobra un mínimo de €1 por viaxe, porque temos os turistas nas casas rurales e nos hoteles preguntándonos que é o único sitio ao que visitan que non se cobra por nada. Xa sei que non hai unha ordenanza, polo tanto nós non podemos facer, pero a empresa sí, e non sale dos nosos impuestos. Bueno, esa é outra. Eu quero que veñan, de todas as formas eu quero que veñan, e se os estuveran cobrando, eu regalaría yo aos meus clientes, entón non iban a pagar. Pero bueno, o Concello non ten por que pagar un autobús ao banco, hai que buscar a maneira de que nos coste polo menos o menos posible. Despois, queríalle dicir que hai varias persoas que nos están dando as queixas que veñen ao Concello preguntar polo dos pisos de alquiler, que tamén é un tema que moitos teñen como complemento aos seus ingresos. Tamén é un tema importante porque é unha das poucas cousas que de momento está funcionando aquí e cada vez mellor. Entonces, veñen, preguntan e dinlle, non sei, tedes que ir á Coruña. A día de hoxe a persoas así non se lles pode informar polo menos do que teñen que facer e os papeles que teñen que mandar e dicirlles como o teñen que facer. Pois eu vexo tan importante como o da pataca, porque tamén son ingresos complementarios e hai moita xente que está alquilando eses pisos. E iso tens que facer xa. Creo que non debe costar tanto traballo. Quen está dando unha aclaración? Quen está dando esa resposta? Bueno, non lle vou dicir quen lle contestou ao teléfono, pero chamou varias xente e un empleado do Concello dixolle, eso na Coruña. Iso ocúpese ustedes saber quen contesta ao teléfono e quen contesta iso. Que para iso é o alcalde. Pero trágolle se quere a varias persoas que se recibiron esa contestación. Ahora eu non lle vou dicir quen lle deu, é máis sei, non é? Vale. Non é nesa. Quero dicir tamén que cando usted foi coa señora Tribín a charla das patacas ás Pontes, que tiña que ir, como non, os demás que tamén facemos algo, ainda que non o publiquemos, pois estábamos nunha charla que había en Ferrol, donde se presentaba o turismo slow, donde tamén estaba, por certo, Valentín. Naquela reunión estaban os técnicos de turismo e máis a que leva turismo na Xunta. Eu estuve falando con eles e aquela semana seguinte iban a estar en Viveiro. Quedei de chamalos a semana seguinte porque virían a Ortigueira a explicalos sin ningún problema. O técnico e a persona encargada en turismo deso. Pero bueno, como xa me botou non me deu tempo, pero pódense poñer en contacto con eles. Estábamos facendo algo, e iso creo que é unha cousa moi importante. Moi ben. Quería dicirlle
ao señor Legarreta que, por supuesto, quero que se faga o paseo marítimo en Espasante, por supuesto, pero ben feito, que non leve ao ano siguiente o mal, porque tuvemos a suerte de que este ano non tuvemos inverno, pero probablemente non sigamos así, e quero ben feito. De feito, nacín e vivín toda a vida en Espasante, sei o que fai o mar en Espasante, e máis ou menos dou unha idea, porque falo ca xente de Espasante, cos mariñeiros e todo, por onde debería ir a senda peatonal. Creo que con falar ca xente maior de Espasante, sábese por onde debería ir a senda peatonal. Igual que non se preguntou para o muelle e para moitas outras cousas, e si están feitas. Xa acabei. Sí. Bueno, pues ahora gustaríanos saber a que se debe o retraso nas obras do PAS, posto que na última mesa de contratación fun eu personalmente, cando xa me votara do grupo de gobierno, solo faltaba notificarlle as empresas adjudicatarias. Entón gustaríanos saber a que se debe tanto retraso, porque penso que xa vai sendo moita hora de ejecutadas. Outra pregunta é que temos conocimiento que se efectuaron dúas obras en Ortigueira, unha na Penela e outra na calle Francisco Santiago. Como todos sabemos, todos temos unha empresa no Concello que é que leva todo o tema de saneamento e abastecemento de auga, que é agua. Entón, por iso gustaríamos saber cal é o motivo polo que o señor alcalde decide ejecutar esas obras con personal do Concello, porque creemos que está incumplindo un contrato que está firmado con Viagua. Non vemos ben que uns veciños que teñan que pedir unha solicitud por un enganche de agua, que teñan que pagar, ou por un saneamento, e chegue usted, na que lle parece, mete os empleados do Concello a facer dúas obras que non entendemos a que se deben. Entón, gustaríanos saber que nos lo contestara. E outra pregunta é, en julio de 2017, xa vai facer un ano, que se marchou unha traballadora do Concello, do Servicio de Limpieza. E por ese motivo gustaríanos saber, a día de hoxe, ainda porque sigue esa plaza sin cubrirse, porque creemos que é de primeira necesidade, ainda encima hai consignación presupostaria, pero non queda aí a cousa, señor alcalde, porque mentras vostede se dedica a buscar empresas no polígono, para que veñan aquí empresas a montarse no polígono, deixo unha lista de todos os puestos de traballo que pode crear porque todos teñen consignación presupostaria. E además, como últimamente, desde que nos votou do gobierno, pois xa ten as contas como saneadas, pois quería dicir que ten, aparte da empleada esta de limpieza, ten un arquitecto, ten un oficial de policía local, ten 2 policías locales, ten un encargado de biblioteca e ten un chofer condutor. 7 postos de traballo que nos viñan moi ben aquí para o Concello. Entón, non sei a que espera para empezar a mover o tema ese. E por último, remato, teño unha petición dos veciños que se queixan de que eu non teño Facebook, pero bueno, como casi non me compensa telo porque me entero máis que tendo, que se queixan de que os bloquean nas páginas oficiales do Concello. Quero recordar que iso é, se tanta transparencia e tanta liberdade hai, penso que... Eu non bloqueo. Eu non te digo por vostede, digo en general. Non é na súa. Non é a súa. A minha súa non me preocupa, o que me preocupa é no do Concello, que é de todos. Esa que me preocupa. Remato. Teño un comportamento correcto, sí. Nosotros sí. Moi ben, Carlos. Que tiña, xa foron xurdindo por aí, estaba a depuradora. Outro día pasei polo famoso apartadoiro das vivendas sociais. Bueno, non vou falar agora 20 anos despois, ou 10 ou 12, da memoria de calidades, porque iso deixa moitísimo que desexar. O que pasa que agora é un marrón que lle vai tocar solventar a vostede. Aquí hai un parking privado, ao que se accede polo parking público. Según me informou un veciño que ali atopei, claro, a xente que accede ao parking privado non paga nada de cuota de comunidade da parte de parking público que emprega. Hai unha zona pública-privada, con prazas públicas e prazas privadas. Sei que hai moitas queixas de veciños, pero non vou falar agora das deficiencias. Hai un cartel que pon que hai unha cámara de seguridade que nunca existeu, un semáforo que parece que nunca funcionou,
Bueno, as saídas xa mellor ter un coche pequeniño, porque aparcar ali, sair dali non é sinxelo. A xente maior, vamos, nin pensalo, a xente que vai perdendo un pouco reflexos, pero o máis curioso é que entreime que pode haber en Ortigueira o fenómeno ocupa. Parece ser que ese parking que ten que abrir ás 7 e pechar ás 10 ten veciños que pagan a súa cota mensual de comunidade, pero parece ser que hai veciños de Ortigueira, non lle vou botar a culpa a vostede porque isto ven de lonxe, que teñen mando da porta e que entran ás 11 ou ás 12. O sea, eses veciños teñen mando da porta, entran e saen cando lles dá gana, e claro, ainda encima non pagan cuota da comunidade. Hai o veciño que me preguntou, dixe, mire, o que che recomendo é que vendas a plaza. Que vendas a plaza e que te quedes co mando. Porque isto non ten sentido. Bueno, non vou falar da historia do parque, porque iso é un escándalo criminal, un dos maiores escándalos á vista deste concello, pero sí, como lle toca a vostede ese marrón, gustaríame que solventara todas esas deficiencias. E se ten que pechar o parking público, non hai extintores, nunca os houbo, etcétera, etcétera. Se ten que pechar o parking público ata que se busque o xeito de facelo legal, por decirlo de alguma maneira, legalizado, pois fairo, teña esa valentía de facelo, pero iso é unha situación que é penosa. Das calidades, vamos, as baixas, aquelas da que falaba, eu non sei para onde foi toda esa inversión, pero vamos, para min é un escándalo dos máis gordos que houve en Ortigueira, nada máis. E, Rafael? Pezanino. Sí. Señor alcalde, os meus van ser todos ruegos, porque a pregunta se me vai contestar. Entonces, contéstenselle no seguinte pleno. Veremos a ver. Eu rogaríalle que depuñara a súa actitude. Por que razón tiña, sin estar no uso da palabra, no primeiro pleno, cando tuveran o rifirrafe, o meu compañero, máis usted, que xa o quixo expulsar, que lle dixen que mal empezábamos. E mal empezamos e mal seguimos. Porque non é un bon comportamento. Eu rogaríalle que se nos portamos todos ben, non hai ningún problema. Eu rogaríalle que non me interrumpira, porque o vostede non o interrumpe. E cando o interrumpo, pedille desculpas. Se ese día o interrumpín e creo que lle pedín desculpas foi polo tono que estaba collendo eso, que eu aquelo atribuíno ao nerviosismo do primeiro pleno, que era a primeira vez que presidía un pleno, e pode haber nerviosismo, e ao mellor ao meu compañeiro porque deixara de ser alcalde tamén, non pode ser nerviosismo por iso. Pero eu vou vendo que iso se vai agravando, e no pleno do 22 acabouno de rematar porque pideu-nos disculpas e dixo que se equivocara en elixir a estes que agora chaman non adscritos. Para mí son tan adscritos como usted, igual. Entón, quero dicir que son tan adscritos como usted, era que el díxonos que se equivocara. Eu creo que quen se equivocaron foron eles como usted. Eu creo que nos equivocamos ou se equivocaron todos os que o votaron. Porque este barco creo que se está facendo un pouco grande. Vamos a ver. En Senra hai unha estación de bombeo, non sei se estuvo alguna vez nela, perdón, en Cuiña, en Senra hai outra que creo que está funcionando, e a ata recepción foi o 24 de outubro de 2013, aunque a empresa entregou o costo anual de saneamiento en setembro de 2014 e iso está sin funcionar. Eu penso que vai sendo hora que se poña a funcionar, porque hai 6 anos moito cacarearon aí por Senra, dicindo a xente, poñéndolle medo que se non había alcantarillado que iban ter problemas. Entón, a verdade se foi certo, non. Vamos a ver, agora, como dicía Manola en pouco, que ten diñeiro, eu insistiría en que a banda de gaitas, a
a escola de gaitas, a máis a banda de música, polo menos, niso que explicou a Concelleira de Cultura antes, polo menos que lles diga o 100% de que lles costa o director. Polo menos. No presupuesto vai unha partida de 7.000 euros a banda de música, pero según me dixeron 2.000 son para organizar a salida de bandas. Eu creo que hai que molestarse en mirar o que costa unha salida de bandas dos anos anteriores, porque eses 2.000 euros non chegan a nada. Porque darlle de comer a unha banda como mínimo de 400 a 500 euros. E o desplazamiento de autobús máis ou menos, ou máis nas veces. Vamos a ver, no número 22 non lle deixou a unha pregunta que lle fixen a señora interventora, usted lle deixou falar. E mire, tanto a interventora como o señor secretario, como arquitecto ou empresado municipal, son personas que nos teñen que dar explicación a todos do que lle pidamos, pero non os da corporación, senón en temas municipales, incluso os veciños se veñen a facer. Entonces, que usted non lle deixe falar, eso non leva a nada, me entende? Eso é unha actitud súa nada democrática, porque a democracia hai que practicala día a día, e a humildade tamén. Non vale dicir que un é humilde e despois non demostrar. Me entende? Eu creo que teño máis algo ainda, que teño máis ruedos. A limpieza de pistas, cando se fixo, eu seguro que a fixo usted o mandou a facer con toda a boa voluntad. Pero aquí, no outro pleno, falou de que gastara menos en gasoil. Claro, menos mal que o meu compañero deu conta que nese momento o gasoil estaba máis barato. Pero os litros non? Usted non falou de litros. Falou de euros. Vamos a ver, o desbroce desde xaneiro hasta abril é tirar os cartos, señor alcalde. E usted debió saber, porque cando crece todo é hora de aquí para diante. Entonces, eu rogaría que eso que tamén o suprimira. Eu fixen unha pregunta non, rectifiqueille no pos que en San Adrián do aglomerado, usted tomou nota, eu non sei se se variou ese aglomerado ou non, porque se non se variou vai ser diñeiro tirado. Eu creo que expliquei a miña intención, se lle parece ben respetar as respetias, non lle parece ben, xa fará usted como queira, que así ben facendo. É máis fácil facer o que lle vou dicir agora que todo isto canto lle dixen. Encender todo o alumbrado da carretera vella de pasante é máis fácil, porque lle pide ali un veciño, porque tal, sí. Encender o de Mera da Arieira, pois tamén é máis fácil, a pesar de que a min gustame que estea encendido, pero hai maneiras de que estea encendido. Mire, aquilo está consumindo 1050 vatios, ou 1100 vatios, máis ou menos. Ningún barrio de ninguna parroquia ten ese consumo. Ningún barrio, estou dicindo. E hai moitos barrios que están, sabio, están con luces, con combis, e que agora se están sustituindo por lámparas de baixo consumo porque os combis deixaron de fabricar. E unha que eran moi caros. No PAS iban sustituir os combis por LED, pero según parece, nas bases non lles permitiron facelo, e creo que van facer alumbrados públicos. Pareceme ben. Pero eu rogaríalle que neses sitios dese consumo totalmente innecesario, que para que estea alumbrando ese foco, que son 7 luminarias, que poñan unhas luces LED de 11 vatios ou por aí, que o que consume un sobralle para todo o resto. Porque eso é estar tirando moitos cartos. Que o alumbrado público de policía, como está apagando, no que eu vexo, á 1 da mañá. Eu penso que lle chegaba ben ás 12. Pois son moitas horas en todo o ano. Nada máis. Sí. Ben, eu teño que transmitirlle a queixa que fan os comerciantes. Usted engañounos no cara.
engañounos con que iba a traer industrias, con que iba a traer traballo e que iban a funcionar mellor. Eu repitinho varias veces e volvo a dicir, un pueblo, para que sea pueblo, ten que ter comercio. Usted non está mirando polo comercio, non vai aos comercios. A min chaman, eu non estou aquí, pero estou máis informado que usted dos comercios. Entonces, cando nosotros facíamos reunións aquí cos comerciantes para constituir a ACO, a Asociación de Comerciantes e Hosteleiros Ortegano, usted nos criticaba, nos criticou. Aquele eu que sei que usted que teria outras ideas e tal. Nos criticaba a ver que facíamos. Por nosotros fixemos unha asociación que para mí é un orgullo tela. Usted non mira por ela. ACO. ACO é unha marca. Vostede é socio de ACO. Eu son un socio de ACO. Son o número 2. Cando se constituiu, son o número 2. Este concello fixo para constituir ACO. Isto tome moito en serio, porque ACO é unha marca. Eu cando chego por aí adiante vexo ACO, parece unha mauga sangre, non? E entonces usted non está facendo nada polo comercio. Non o dudo, nin non me extraña, porque usted no pleno, teño aquí, pode non enseñar, pero se non repase usted, no pleno ordinario que tuvemos na fecha 9 de marzo de 2012, usted dixo, señor Margoto, non faga ningún plan para o comercio. Aquí. Porque se as familias non teñen diñeiro non van ao mercado. Isto é como se dicir, oye, se o comercio non vendeu pola mañá que non vai pola tarde. Non, hai que estar e hai que existir. Se o comercio está mal, usted ten que moverse, debe falar con ACO ou debe de moverse, porque me dixeron que a ver se lle transmitía este tema. A cousa é moi delicada. E dígolle que o comercio, agora ven o verano e vai a surgir un pouquiño, pero están pasando moi mal. A hostelería está un pouquiño mellor, pero non por usted, porque fai a cousa usted, por eles, pola profesionalidade que ten. Eles son profesionales. E xa para terminar, queríalle falar da área de autocaravanas, porque ten aí un negocio cerrado pola súa idea de facernos daño, e quen está facendo daño é a todo o pueblo, porque o mismo que hai esa avalancha para os acantilados de Loiba, que non é solamente o banco, pois tamén habría coa área, e sería diñeiro que se vai generar para aquí, pero moito diñeiro, porque cando nosotros estuvamos ali a xente, viñeron aquí nun autobús e foron cargados de bolsas para lá, igual, isto usted non lo ignora, pero xe dixo nunha ocasión, e usted ten cerrado. Me dixo hai 2 meses que iba a abrir agora este ano. Eu chamei aquí o ayuntamento, por certo, cando chamo un concelleiro, e usted nos teña, cando veña, fale con ese concelleiro, que algo quereralle. Chamei aquí para protestar, porque parece ser que entraron ali a romper uns cristales e tal, e quixen chamar a usted. Dixeronme que non estaba. Deixei a queixa, deixei a sugerencia, a ver se iban a miralo e a ver se facían nada. Resolveos, non? Pois non o sei. Non o sei, que eu acabo de chegar no viaxe. Inmediatamente. Pero quero que a ver se o limpian, a ver se o poñen a funcionar, porque ese diñeiro que estamos perdendo todos, por unha cabezada súa, sabe? Por unha mala gestión que está facendo. Estou vendo que o incompetente é usted. Non o que anduvo dicindo cando estaba esas eleccións. O incompetente total é usted. Pero cada un xa o vai poñendo onde ten que poñer. Non fai falla que eu diga nada, que xa cae eso. Non teño máis nada. Muy bien. Señor... Yo le voy a hablar un poco de las facturas del reconocimiento extrajudicial de crédito, este último que no me acuerdo. Mi pregunta es, ¿el festival tiene un presupuesto? Eso puede decir sí o no. Bueno, sí, porque lo sabemos todos. Entonces, ¿por qué van ese reconocimiento extrajudicial de crédito? 2 facturas del festival 2015, una de la Escola de Gaitas, de 6.000 euros, y otra de Alén dos Santos, un grupo para el proyecto Runas del festival también 2015. Además, en ese mismo reconocimiento extrajudicial de crédito venían más facturas del festival, pero del 2016. De la banda de gaitas de Ladrido por 400 euros, Escola de Gaitas de Otiguera 6.000 euros, banda de gaitas en Lumiar 840 euros, y así podría seguir hasta 40 facturas del festival 2016. Entonces digo yo, si el festival... 16 o 15. 16, del 15 había 2.
Y eso usted lo llama gestión. Lo llama gestión. ¿Para qué quiere un presupuesto de un festival que no lo cumple? Que se saltan a la torera y después tenemos que aprobar esas facturas en un reconocimiento extrajudicial de crédito. Por favor, empieza a trabajar. Sigo. Dentro de ese reconocimiento extrajudicial de crédito, además, hay otras facturas que nos llaman bastante la atención. Como una factura emitida por Luis Carlos Galva Meneiro del 19 del 8 del 2016 de una comida de 253,65 euros, que tiene un reparo de intervención, por cierto, porque no explica usted si son gastos de protocolo, si es un gasto o una comida que beneficia al concello. Bueno, no se explica nada en esa factura, un poco opaca. Otra, de alimentación López González, 16 del 11 de 2016, un ticket de número 3.344 del 16 del 11 de 2016. También tiene un reparo de intervención, porque ese ticket no especifica absolutamente nada. Otro que nos llama mucho la atención es servicios de aparcamientos, puertas y control de Galicia, del 31 del 5 de 2016, por 17,59 euros de papel higiénico y pintas de sujetamopas. Digo yo, ¿no hay aquí nadie que vende papel higiénico y pintas de sujetamopas? ¿Una empresa de feria? No sabe. Ah, bueno, vale. Genial. No, pero se te va a responder en el próximo sí, bueno, seguro. Otra, que está su nombre, Juan Penabaz Muras, del 19 del 12 de 2016, 77,50 euros. Pinchos y bebidas al coro de la iglesia, bodas de oro 2016, que tiene un reparo de intervención, porque la interventora no aconseja las facturas con gasto suplido. Y usted sabe lo que es un gasto suplido, que las paga usted y después las pasa al concello. Espero que a las personas del coro parroquial de Figueira no le dijera que las invitaba usted personalmente y después le pasar la factura al concello. No. Esperemos. Y si fue así, ahora ya saben que no fue verdad, que lo paga el concello. Y de facturas, nada más. Y después, ¿nos puede explicar qué está pasando con la Fundación Hortigalio? ¿O tampoco es urgente? Que llevan 5 meses sin cobrar, no es urgente. 2 vecinas de Ortiguera, de los que usted mira tanto y a los que tanto quiere, resulta que le pasa 5 meses sin cobrar y para usted no es urgente nada de esto. No, me lo explica ahora. Ahora, porque esto sí que es urgente, porque si usted estuviera 5 meses sin cobrar, a ver si veo lo urgente o no. Usted no sabe la situación de estas personas, si se hace falta el dinero o no le importa nada. Pero ahora ya entiendo las palabras del concejal, la señorita Tebrín, que dijo, el museo claro que tiene destino, y todos los elementos patrimoniales, lógicamente, las que no tenían destino eran las trabajadoras. Y nada más. Eu quero saber, o acordo do Concello coa Xunta de Galicia acerca do colegio está firmado ou foi unha simple reunión? ¿Contesto ahora? No. Claro que no hay nada firmado. Mañana. Podemos mandar las preguntas por email, nos aconsejamos. Sí, mandamos antes, Los mandamos podéis- a convocatoria, despois xa as trae Ya contestadas, las trae se lle parece. contestadas. Si quieren, sí, pueden hacerlo. bueno. Pueden traer los preguntas por escrito, sí. Sí, no, pero quiero decir, cuando sea la comisión informativa ya las traemos y usted ya nos las contesta en el mismo día. O en el día Usted siguiente, trae en los las 3 días. preguntas por escrito y se les No contesta sé si ese cuando se acuerdo pueda. será legal, hay que mirar el ROC. Bueno, Sí, en algunos plenos los hacen, le envían las preguntas y las contestan. Podemos dejar que termine con sus preguntas. A ver, na prensa a conselleira de Educación di que non ten presuposto para o 58% que queda Sí, continúo. Ao final. que queda para facer o colexio. Entonces, que vai a facelo con persoal municipal, o que se poida con personal municipal, e que buscarán financiación a través das administracións. Pero vostede, no último pleno, díxonos que gracias á súa xestión tiñamos as contas saneadas. Entonces, supoño que terá os cartos suficientes para facer o que nos quede do colexio, non? Espero que nos explique como van a asumir esa execución do colexio. Ben. En canto ao pasante, que non penso que sea culpa dos meus compañeiros do PP, como di o señor Legarreta, que veña a xente a facer turismo espasante, simplemente porque espasante será bonito.
Fixéronse pisos, sí, cando houve a burbulla, pero supoño que todos os pisos teñen un garaxe. O problema é cando van moita xente a espasante, cando hai festas, feiras, Semana Santa, etc. Entón, eu penso que debería buscar unha solución. O señor Legarreta pide un aparcamento, eu xo dixen tamén outra vez, e, aparte, supoño que habrá que regular o tráfico de alguna maneira. Sobre todo cando haxa aglomeración de xente, non? Tener que llegar a multar. Bueno, non falo de multar, falo de pasar. Porque parece ser que en Semana Santa había tal cantidad de coches que non se podía ni pasar para un lado ni para o outro. Había un atasco tremendo. Isto xo dixo Isabel, pero vou non decir eu tamén, en canto a recollida de lixo, só temos un camión, non? Para recoller o lixo está averiado sempre. Supoño que nos rebaixará aos contribuintes polo menos este mes. En canto a recollida de plásticos, non é o mesmo camión. Non se pode contestar tampouco. Bueno, non está averiado o dos plásticos, non? Porque están os contenedores do lixo, os colectores do lixo, están a tope tamén. Así que eu pregúntome se isto é unha estratexema municipal para chegar a unha privatización ou para que? En principio non. En principio non, vale. Rafa Orin. Sí, vamos a ver, que será el último del turno de intervención. Implica que hay algunas preguntas que ya se las han formulado. Pero antes de nada quería hacerle sobre las intervenciones que se emitieron hoy aquí, una, en primer lugar, al señor portavoz, porque en una contestación, creo que el señor Legarreta, por el expediente de la rectoral, dijo que habría que iniciar un expediente para cobrar los gastos de la rectoral. ¿Quiere esto decir que aún no está iniciado? Está iniciado. Está iniciado. Para cobrar al propietario los gastos. Está iniciado. Entonces, entendí yo mal. Vale. En uno de los puntos del orden del día se daba cuenta del periodo de medio a pago a proveedores. Pero nos puede decir en cuánto está, para que nosotros tenemos el dato, pero de su boca, para que lo oiga el público. ¿Le está usted con las preguntas? ¿No? Sí, estoy con las preguntas. Pues continúe. Estoy preguntando si puede usted dar el dato del periodo medio de pago a proveedores. Sí, en el próximo pleno sí. En el próximo pleno. Pasa que ya va aumentado una barbaridad. O bajó. Sube sistemáticamente desde que usted llegó a la alcaldía. Sistemáticamente. De manera progresiva. Bien. Señor alcalde, una licencia en el polígono industrial da Regalcuña que se fue aquí solicitada tardó 18 meses en ser concedida. 18 meses en ser concedida una licencia sin ninguna complejidad. Ninguna. En un polígono industrial. Es igual, señor alcalde, no diga qué tal, porque 18 meses para un empresario, pequeño empresario de Ortigueira, que se quiere instalar el polígono, tardar 18 meses, ¿cuándo va a convocar de una santa vez la plaza de arquitecto municipal? Convóquela ya, cúbrala ya, porque no ve, lleva 2 años ahí. Llevo preguntándole desde el minuto 1 por la plaza de arquitecto. Convóquela ya, sáquela ya, porque la gente se lo demanda. 18 meses. Preguntarle por cuándo va o qué va a hacer por la cafetería de la playa puede despertar las carcajadas en todo el público. Porque es otra pregunta que llevo haciéndole 2 años. Y aún no sabe qué va a hacer, o lo sabe. Lo sabe. Lo sabe, pero no me lo dice. Bueno, vale, pues continuamos. Esperaremos la respuesta como llevamos esperando 2 años por esa respuesta. Aunque le preguntaba mi compañera por cómo iban a financiar las obras del colegio CEIP, mire, se lo llevamos diciendo también mucho tiempo. Desde que están ustedes ahí, han recibido de la Diputación, entre el POS y el PAS, el plan único, 2.300.000 euros. El colegio vale 500.000. Si los hubieran invertido ahí, aún le quedaban 1.800.000 euros para hacer lo que ustedes consideraran oportuno. Más. No, 2.300.000 menos 500 son 1.800.000. Usted no cuenta con la baja porque no sabe lo que es. Pues, sí, yo no sé lo que es.
Pero usted no sabe lo que es. La desgracia es que aquí son los niños, los que no saben, los que tienen un colegio reparado. Esa es la desgracia, señor alcalde, además de sus vaciles. Esa es la desgracia. Y teniendo 2.300.000 euros para disponer, que no hayan invertido en el colegio de GB, donde la propia concejala dice que es insalubre o algún término similar utilizó, ya manda narices. Y ahora nos vienen con que le prometieron que para el año que viene les van 200.000 euros, un técnico de la consellería, que no fue el consellero, salvo error u omisión. ¿Verdad, señora concejala? Bien, un técnico de la consellería les dice que para el año que viene a ver si lo entran en los presupuestos. Pero si todo el mundo ve la jugada, si ya saben que si luego no se los dan para echarle la culpa a la Xunta de Galicia. La cuestión es que van a estar los 4 años sin arreglar el colegio. Teniendo, de momento, que lo más probable es que la Diputación siga con sus planes de inversión y serán otros 2.300.000 en los 2 años que le quedan. Con 4.600.000 euros no son capaces de arreglar un colegio. Nunca tanto y eso que le dejé, no me interrumpa. Nunca tanto dinero recibió que... No, señor alcalde, no mienta. Nunca. No mienta. Porque sabe usted que eso es mentira, ¿verdad que lo sabe? Que el plan único implica menos dinero para el concello de Ortiguera, ¿a qué lo sabe? No. No mienta, pues sume usted los planes provinciales, todos, haga las cuentas. ¿Quiere que vaya yo a Diputación y las haga? ¿Y se las traiga aquí? ¿Quiere? Pues no mienta. El plan único es un plan bien ideado, más ágil, sin duda, está bien pensado, pero no tiene más financiación. Eso es mentira. Tiene menos financiación. La suma de todos los planes para el plan único es menor que el plan único. No diga que Ortiguero nunca recibió tanto dinero, porque sí que lo recibió. Y el mismo. Y además, es un tema que es de la Diputación absolutamente transparente y legal, porque es para todos los concellos. Así que no venga, ¿qué pasa? ¿Pretende usted decirnos que es gracias a su gestión de diputado? ¿Es lo que nos quiere decir? Termino, señor alcalde, 2 cositas más. El 10 de noviembre de 2016, si no cuento mal, se acerca a los 6 meses, presenté una alegación a la ordenanza reguladora de caminos públicos y municipales. La he presentado yo. Soy consciente de que hay otras presentadas, pero van 6 meses. ¿Nos las va a contestar algún día? Tanto a mí, que le he presentado esta alegación, pero una alegación, además, no diciéndole lo que tenía que quitar y lo que tenía que poner. ¿Por qué? Porque yo sí, y aunque no era mi obligación, la suya sí que lo era, yo sí me reuní con los maderistas para ver sus necesidades. Ustedes no lo hicieron. Recuerdo sus palabras, señorita Trevín, de que no, yo publico la ordenanza y luego ya hablaré con los maderistas. Yo primero la pongo en vigor y luego ya hablaré con ellos. Por supuesto. Por supuesto. Y se reitera en eso. Eso es manera de trabajar. Yo estoy gestionando un ayuntamiento. Pero usted que sabe de madera. En el que usted que sabe de madera. Que defiendo unos vecinos. Señor Girón, respeto. Eso se la pregunto con respeto. Y yo, si lo repito, estoy gestionando un ayuntamiento en el que defiendo a unos vecinos. Bien. Nada más. Puedo hacer la pregunta por enésima vez. Pero usted, ¿qué sabe de madera? Lo necesario. Pues hable con lo necesario. Pues hable con el sector. Y si tanto sabe, contésteme a mi alegación, que lleva 6 meses encima de su mesa. Contéstela de una vez. Es medio año. Resuélvala, si usted sabe tanto. Yo no sé nada, pero fui a hablar con los que saben. Y entonces, en base a eso, hice una alegación. Usted sabe tanto. Pues conteste. Hace 6 meses que se la presenté. Resuélvala. Termino ya. Felicitar a la persona que en el pleno anterior le redactó el informe económico que usted leyó. Ya que por fin, y le ha llevado 2 años, reconoce la situación real económica en que quedó el concello el día que yo me fui. Porque usted leyó ahí textualmente que le había dejado 1,5 millones de euros. Así ya queda claro de que sus disculpas por la herencia recibida no son más que otra mentira de la que ya nos tiene acostumbrados. Quejarse de que al final de mes tuvo que pagar la nómina roza sinceramente el ridículo. Y no habla, por supuesto, nos habla de que a final de mes tuvo unos gastos, pero claro, no nos habla de que durante ese periodo de tiempo también hubo unos ingresos. Pero bueno, una media verdad, ya sabemos que es una excelente mentira, y más en su boca. Para terminar con este tema le voy a decir una cosa, señor Penabaz. No voy a volver a hablar de la situación económica en que quedó este ayuntamiento, porque ya quedó suficientemente claro. Hasta
que realice la auditoría. Cuando realice la auditoría ya se va a ver cómo gestioné yo los años en que estuve de alcalde. Y también ya nos dirá cómo ha gestionado estos 2 años el caos absoluto en el que ha sumido al Concello de Ortigueira en estos 2 años de su gestión. Así que el tema económico de la herencia recibida por mi parte queda clausurado hasta que presente la auditoría. Nada más. Sí. Vamos a ver, antes cando quería intervir, cando estaba falando da calle da Torre, eu fui unha comisión e ali dixen en que había que empezar as casas por cementos, non por tellado. Eu dudo, non sei se estou equivocado, pero pola información que teño, dudo que a partida que hai posta para rebaixar esa calle, porque hai que rebaixarla, señor alcalde, te dixo que iba unhas losetas de 10 centímetros de gordo, pareceme ben. As poña así, porque xa cae un informe que o pide. Pero sabe que hai casas que están do cemento ahora, do hormigón, están a 3 centímetros ou 4 ou 5. Entonces, iso, na calle estreita como é, non fai falta ser técnico para saber que hai que demoler toda, de baixo arriba. Está de acordo comigo con eso? Hai un proxecto técnico, non vamos a saber máis que os ingenieros. No, non pretendo eso. Bueno, de la senda peatonal... Solo faltaría. Pero se van todos os servicios, que sabe como... Vamos a ver, tú teñen unha medida. Se van a meter todos os servicios soterrados, está clarísimo que hai que romper o cemento. Pero é que non fai falta que veña ningún técnico. Entonces, eu creo que se quere meter no área, na área de rehabilitación integral, que sería mellor facer un proxecto, non ter tanta prisa por meter esa calle, e unha vez que estuvera feito, que a mí parece ben que se respete o casco antigo de Ortigueira. Perfecto, hai unha concejalía de patrimonio que se luzca aí, e ojalá saia todo ben. E falando de patrimonio, eu quería saber se a barandilla esta que están restaurando, se ten permiso de patrimonio. Aunque non é o que máis me preocupa. Non é o que máis me preocupa. Non fai falta que me contestes agora, pode ser para o próximo pleno. É igual. Pero eu o que me gustaría é, costará moito, pero que se fixera unha réplica deso en pedra granítica como son as 2 columnas que suben as paredes. Entón aí quedaría unha obra, Vanessa, da Concellería de Patrimonio para toda unha vida. Eso sería bon, porque forma parte do conxunto histórico do edificio este, eu creo que lle sentaría como anillo al dedo. Ou unha pedra se na é igual, pero como é a fonte do xardín, ou como é a fonte que houve aí, que agora ten unha cifra ese tratado. Penso que eso sería... Tener outros criterios de conservación. Será moi respetable, pero penso que o meu tamén hai que respetarlo. Podería facer unha pregunta ao señor Legarreta, que me acordei agora. Mire, é que estuve no indo antes ca moción, e ainda que eu botei a favor, e me parece perfecto. Crin entender, volven a falar dunha guerra civil, dun tal. Eu non sei se nos estaba dicindo que se hai agora lío, eles que van matarnos aos demás. Era iso que nos estaba dicindo. Eu creo que eso a día de hoxe, a mí me parece moi fuerte nunha democracia. E pregunto eu, sempre é os de dereitas aos de izquierdas ou pode ser ao revés? Podemos nosotros adelantarnos e facerlo? É que me parece moi fuerte. Me parece moi fuerte. Creo que, supoño, espero que a guerra civil nos enseñara algo. Espero. O único que quería decir é que no ano... Usted estuvo nos dicindo que se volven os outros que volven... Xente que escribeu moito menos do que levo escrito eu, e xente que dixo moito menos do que levo dito eu, pasou pola ponte do Banqueiro en Baixo. Eso é o que eu quería decir. Non estou dicindo que Nino me vai a matar a mí, ni que vai a matar a mí. A ver se poñemos as cousas nos segundas. Deixame un pouquiño. Xa que falaron disto, porque isto non é broma. A guerra civil foi algo que nunca debeu pasar en España, nin en ningún país, porque é un desastre para todos. Pero hai unha anécdota que San Adrián quedaba sin xente, quedaba sin homes, non sin xente, sin homes.
chegou unha lista aquí, era o alcalde da República, Gonzalo Prieto, e chamou ao cura, o terrible Pérez, debía ser da Gañas, e dixolle, pasa isto na tua parroquia. E o cura arrancou, chegou ao cuartel de Guardia Civil e dixo, non se vos ocurra tocar un filigrés sin primeiro falar comigo. Iban todos pa Ferrol, pa Castillo. O sea que, mira, houve de todo. Perdón, era por lío de faldas. Era por lío de faldas. Bueno, si, algunha cousa máis? Bueno, moitas gracias polas vosas aportacións e levantamos a sesión.